Ben, boa tarde a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión plenaria ordinaria do Pleno do Concello de Vilalba e antes, dar a benvida a todos os veciños e veciñas que hoxe nos acompañan aquí e que, teño entendido o motivo por o cal están aquí e non sendo, ningún dos puntos que se van a debatir na sesión ordinaria e para a súa tranquilidade, as festas parroquiais non están en risco nin as subvencións nominativas ás festas parroquiais. Si é verdade que no orzamento que se vai a debatir, en concreto no punto número 3 da orde do día, non está consignada unha cantidade para as nominativas das festas das parroquias porque é unha área correspondendo á área de cultura, non se fixo consignación no orzamento de 2024 para as festas das parroquias, pero tal e como xa trasladei o luns desta semana aos voceiros do BNG e de Vilalba Aberta, a alcaldía faise cargo desa situación e a alcaldía dotará as subvencións nominativas como se viñan facendo ata este ano nun momento posterior para que todas as festas das parroquias veñan percibindo a axuda habitual de xeito que trasladarlles a tranquilidade a todos os veciños e veciñas que están hoxe aquí. Non vai haber ningún problema coas subvencións nominativas das festas das parroquias, xa por parte miña se fixeron xestións para conseguir os fondos e as festas das parroquias daránse como todos os anos. Dito isto, vamos a proceder a comezar coa orde do día deste pleno e o punto primeiro é a aprobación das actas das sesións anteriores de 22 de xaneiro, 27, 21 e 13 de decembro e 27 e 30 de novembro. Non sei se algún voceiro quere facer... Entendemos entón... Queres? Sí. Xa somos dos, Sánchez. Vamos a ver, mira, con respecto á moción dos abogados que se presentara, non foron unha moción que presentaron por conxunto ao final, porque cando se leu unha acta, non sei se é que non entendí mal, daba a entender que a moción fora presentada polo PSOE e que aprobada por unanimidade, pero está polo PSOE, pero que se presentaron por PP, que se presentaron por BNG, e non sei se la barreta que se dice tamén. Pero yo creo que se explica. Tino, dalle o botón, porque... Explica, claro, yo creo que sí. Ahora, fala. Sí, agora. Sí? Ben, eu entendo que a presentamos todos e que se aprobou por unanimidade, pero quero dicir que cando se leva a acta en algún momento entendín que na acta poñía Eu creo que viña explicado na acta, pero igual teño algún erro, repasámola e corrixímolo cando proceda. Ben, salvo esa aclaración que mirará o secretario de correxilo, porque efectivamente foi unha moción que presentaron todos os grupos políticos en apoio aos abogados e xa non se debatiu a moción porque se aprobou por unanimidade. Entendo entón que sacada esa salvedade se aproban as actas por unanimidade. Pasamos, ao segundo punto da orde do día, que a aprobación inicial se procede do ditame relativo ao regulamento da canle de denuncias do Concello de Vilalba. Ben, este trámite, tal e como se informou na Comisión de Asuntos do Pleno, os respectivos voceiros ven a ser, máis que nada, unha cuestión de mero trámite administrativo. Os concellos teñen que ter a obriga de regular este canle de denuncias para que calquer funcionario ou traballador público poida denunciar calquer cuestión que teña que ver coa dinámica interna do Concello e, por tanto, o que se trae hoxe aquí é este regulamento. Non sei se algún voceiro quere intervir neste punto.
Ahora, debido a que se trata dunha normativa a nivel europeo para todas as entidades do sector público e empresas privadas con máis de 50 traballadores, entendemos que é unha normativa de obrigada cumprición e que, polo tanto, o Concello de Vilalba se debe adecuar a ela e o noso voto neste punto vai a ser favorable. Bénega? Sí, o voto vai ser favorable, sí. Vale, pois dado que os distintos grupos manifestaron xa a súa postura, procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Enténdese aprobado por unanimidade. Pasamos, pois, ao punto terceiro da orde do día. A aprobación inicial se procede do ditame relativo ao proxecto orzamentario para o ano 2024 do Concello de Vilalba. Ben, neste punto, pois, antes de proceder a dar a voz aos voceiros das distintas forzas políticas, vou a facer unha explicación tamén para os veciños e veciñas que nos acompañan e para os que nos siguen pois a través da canle de YouTube do Concello, pois do que compón o orzamento do noso Concello para o ano 2023, que supón 2024, perdón, que supón algo máis de 13 millóns de euros. Na parte dos ingresos, para todas as partidas que se establecen no orzamento tomouse como base a liquidación xeral do exercicio 2022. No capítulo 1, impostos directos, no capítulo 1 que recolle os impostos directos, que son basicamente o IBI, o imposto de vehículos de tracción mecánica, o imposto de actividades económicas, tomouse como referencia a liquidación do exercicio 2022. Recolle un cambio pequeno no tema da plusvalía, dado que se toma como base o novo cálculo que estableceu o Supremo en reiteradas sentencias e tamén as devolucións que houbo que facer deste imposto de exercicios anteriores. En canto ao capítulo 2, que é basicamente o imposto de construcións, instalacións e obras, mantense basicamente a mesma previsión do exercicio 2022. En canto ás taxas, precios públicos e outros, tamén se mantén a mesma previsión, a excepción da taxa por a recollida do lixo, que, como sabedes, pois se fixo un estudio para ver e había pois algo máis de 2.000 vivendas no rural, que é casi pois a metade das vivendas que non estaban pagando esa taxa. Entón, faise unha previsión de incrementar a recadación por este motivo. En canto ao capítulo 4, relativo ás transferencias correntes, tamén se fai un incremento por a participación nos tributos do Estado a partir dunha previsión que fixo o Ministerio de Política Territorial de incrementar un 5,1% a participación dos concellos nos tributos do Estado. Ademais desto, inclúense o resto de transferencias que ven percibindo habitualmente o Concello, como o Fondo de Cooperación Local, unha subvención para o axente de desenvolvemento local, o Plan Concertado de Servicios Sociais e axudas das distintas consellerías. E despois, no que é o capítulo 5, que son ingresos patrimoniais, prevese unha cantidade pequena correspondente á concesión do bar da praia que se sacará nos vindeiros meses. En canto á enaxenación de inversións reais, non se prevé vender ningún ben de titularidade do Concello e as transferencias de capital iránse incorporando a medida que se vayan obtendo de ser o caso. En canto á vertente dos gastos, un 23,73% do orzamento, unha cuarta parte casi do orzamento, destínase ao capítulo 1 gastos de personal, que se incrementan un 2% de conformidade coa resolución da Secretaría de Estado de Función Pública, dado que non están todavía aprobados os orzamentos xerais do Estado para o ano 2024. Prevense, ademais, unha serie de modificacións da plantilla de persoal do Concello, que, vou a explicar para que os veciños e veciñas teñan a información, pero son máis ben de índole técnico, como é a modificación do complemento de destino dunha plaza de técnico de xestión do grupo A2, adscrito á Secretaría, que percibía un complemento de destino por riba do que a normativa establece para este grupo e adáptaselle a un nivel 26.
faise a modificación de 2 complementos específicos, de 2 postos de técnico de xestión, un adscrito á Secretaría e outro a Servicios Económicos, que tiñan complementos específicos dispares e equipáranse porque se entende que son postos da mesma categoría. Incorpóranse tamén á plantilla de persoal todas as prazas e postos que foron obxecto da oferta de emprego pública extraordinaria do exercicio 2022 para a estabilización derivada da Lei 20/2021 de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público, para que nos entendan os veciños e veciñas que están hoxe aquí neste concello. Dende o ano 2000 e pico fixéronse unha serie de contratacións que non eran acordes ao procedimento establecido, e eses contratos por obra ou servicio que se mantuveron reiteradamente no tempo, había que de alguna forma darlles unha saída, e o que se fixo foi unha lei para estabilizar a esas persoas que estaban nun limbo xurídico. En este momento incorpóranse á plantilla de persoal do Concello, dado que se vai a comezar de inmediato a facer os procesos selectivos para estabilizar esas plazas. Prevese a amortización dunha plaza de peón de obras, dado que non temos taxa de reposición para poder convocala, e no momento de ser necesario podería volver a dotarse. Créase unha praza en plantilla de técnico A2 adscrito á Secretaría de Urbanismo, un posto moi necesario para desatascar determinados temas que teñen que ver coas licencias urbanísticas e outras cuestións de urbanismo, e despois, faise o pase a laboral dunha praza de encargado de servicios múltiples de acordo ao que recolle a Lei de Emprego Público de Galicia para o persoal de oficios. O capítulo segundo, que son os gastos en bens correntes e servicios, ascenden a un 68,62% do orzamento. Aquí hai unha partida que é a máis importante xunto con persoal, pero destinamos unha cantidade maior ao contrato do servicio de axuda no fogar. Sabedes que Vilalba ten máis de 300 usuarios do servicio de axuda no fogar, dáse traballo a máis de 140 auxiliares, e isto representa 14.700 horas mensuais, que traducido a euros son 3.310.045 euros que destinamos ao servicio de axuda no fogar, o que é un incremento relativamente importante respecto ao que se viña pagando. Consígnase tamén unha partida para o contrato de recollida do lixo de 1.592.320 euros, de acordo coa memoria económica, do estudio económico que temos feito, e respecto ao ano anterior supón un incremento de 982.320,75. Sabedes que levamos máis de 20 anos sin renovar o contrato do lixo, e esta renovación vai a permitir modernizar tanto a recollida no casco urbano como no rural, e ten un coste importante. Tamén o contrato de suministro de enerxía eléctrica supón €500.000, igual que o contrato de conserxería e limpeza. Fíxose por primeira vez un contrato de desratización de €20.000, o desbroce das vías a través do convenio coa Consellería de Medio Rural é de €65.000, o contrato de desbroces mecánicos supera os 90.000, gastamos €45.000 na recollida de animais abandonados, a piscina climatizada supón €396.000, 56.300 o mantemento do campo de fútbol, 380.000 pagamos a Sogama, 30.000 as escolas deportivas, 20.000 o servicio de madrugadores, 97.000 o comedor da Escola de Educación Infantil, e podería seguir así ata 9.095.000 euros que destinamos á prestación dos nosos servizos públicos. Non temos gastos financeiros, o Concello non ten deuda ni ten ningún préstamo. De transferencias correntes, que é o capítulo cuarto, destinamos 577.072,28 neste orzamento, e é aquí precisamente onde se recollen as subvencións nominativas. Sabedes que temos un goberno de coalición no que unhas áreas as xestiona o partido de Vilalba Berta e outras áreas as xestiona o Partido Socialista. Dentro das áreas do Partido Socialista, que son as que vou a detallar, mantense a subvención ao Hospital Asilo por un importe total de 80.000 euros
que vai desglosada en dous convenios, un para as plazas da unidade terapéutica de Alzheimer, que é o equivalente a un centro de día, e 30.000 euros para as plazas de emerxencia social. Neste último exercicio, en numerosas ocasións, houbo que recurrir á Fundación Hospital Asilo para tramitar de urxencia plazas en residencias aquí en Vilalba, e iso é o que recolle o convenio. Danse tamén subvención á protección civil por importe de 3.000 euros, ao centro ocupacional por importe de 75.000, a Asociación de Exalcohólicos por importe de 10.000, a todas as AMPAs de Vilalba. Este ano incorpórase a AMPA do CEIP Monseivane, que non estaba recollido en orzamentos anteriores, e todas elas terán un orzamento de 1.000 euros. Respecto aos clubes deportivos que teñen escolas deportivas asociadas, como son o Fútbol Sala, o Club de Tenis Vilalbés, o Racing Club Vilalbés, o club de tenis, o club de rugby, teñen que saber que este ano a subvención vai a ser inferior á do ano anterior, non porque se reduza, e xa se falou con eles, senón porque no ano 2023 consignouse o importe das escolas deportivas de toda a escola deportiva, dende o mes de outubro que comezan ata o mes de xuño, e entón neste 2024 vai consignada solamente a parte dende outubro ata decembro. E, danse subvencións tamén, como digo, ao Club de Loita, ao Club Deportivo Santa Vallés, o Albense, e a todos os clubes que teñen, a todos os clubes deportivos que están de alta no rexistro de asociacións do Concello de Vilalba, incluíndose como novidades que eran obxeto de subvencións de concurrencia competitiva a Agrupación Deportiva de Veteranos de San Covade, o Club Vilalba 4x4 ou a Asociación Andrade TAE de Taekwondo. Como novidade tamén este ano, na partida correspondente ao Instituto de Estudios Chairegos, que é unha partida que explicará despois o voceiro de Vilalba Aberta, a parte correspondente ao Premio Agustín Fernández Paz pola Igualdade vai con cargo á Igualdade por importe de 1.500 euros, e despois recóllese unha subvención nominativa para a Asociación Deportiva Catro Roldas para que poidan reparar o muro do campo de fútbol que está en risco de caer. E aparte de todo eso, vai recollido en capítulo 6 en investimentos reais as aportacións con cargo ao Concello para o Plan Único, para o Plan de Camiños e para o Fondo de Compensación Ambiental. Ademais de eso, vai unha cantidade pequena para mellorar a Escola do Santo. En transferencias de capital non se recolle partida, e no capítulo 8 e 9, activos e pasivos financeiros, tampouco, porque non existe ningún crédito vivo neste momento. E isto, a grandes rasgos, é o orzamento do Concello de Vilalba. Pode parecer que 13 millóns de euros é unha cantidade importante, pero, como digo, se temos en conta que 9 millóns de euros están condicionados polos servizos que prestamos e 3 millóns tamén por o persoal público, a cantidade que libremente dispón o equipo de goberno para facer fronte ás subvencións nominativas e o resto de actuacións, é unha cantidade moi pequena. Como dixen, a partida para as festas non vai incluída no orzamento porque é unha cantidade que correspondería á área de cultura e non se destinou, pero por parte da alcaldía se fixeron xa xestións para dotar esta partida e que as festas patronais teñan a subvención como todos os anos. Nada máis, e paso a palabra aos grupos. Partido Popular. Hola, escoítase, sí. Boa tarde a todas e todos. Estamos hoxe aquí. Por fin, despois de case 5 anos, decidironse a traer uns orzamentos. Señora alcaldesa, vostede dixo neste salón de plenos que os orzamentos non eran indispensables. Pois ben, os orzamentos son a planificación económica dun concello. Estivemos 4 anos en planificación económica de ningún tipo, e a isto debemos agora esta situación na que nos atopamos. Señora alcaldesa, vostede tamén afirmaba hai unhas semanas que nos orzamentos da Xunta non se destinaba ningún só euro a Vilalba. Ben, pois na memoria do orzamento na que hoxe vostede trae aquí,
e acaba de dicilo tamén, di que o Concello prevé recibir axudas da Xunta, subvencións fixas, que se repiten ano tras ano, por importe de máis de 3 millóns de euros, e iso sen contar coas obras. E sabe quen o di? Vostede mesma, e así no documento. A que alcaldesa temos que crer? A que di que non se invirte ou a que asina que se invirte? Por outra banda, en canto ás bases de execución do orzamento, pretenden que os gastos de ata 6.000 euros non se teñan que tramitar. Non estamos de acordo. Creemos que 6.000 euros xa é un importe considerable e que o argumento de para axilizar é un disfraz do que realmente pretenden, contratar sen dar contas de nada. E nos propoñemos que se incluya nas bases do orzamento un importe menor. E xa vamos cos orzamentos en sí. Empezando pola área de gastos. Señor Renda, os seus primeiros orzamentos, a liña vermella de Vilalba Aberta, a pedra angular da súa campaña electoral. A ver se lle son esta frase. Aprobaremos uns orzamentos superadores dos do Partido Popular. Superadores, dicía vostede. Eu diríalle que máis ben son recortadores. E voulle dicir o porqué. As asociacións que van sufrir un aminoramento son Luar, Polifónica, Movemento, Smubi, Nete, a Liga Santa Vallesa, Árbol, Pádel, Atletismo, Asociación Deportiva Goiriz, Club Deportivo Santa Vallés, as AMPAs e os empresarios Sete Pontes. E se non é así, aclárenolo. Casos máis significativos. Home, vemos aquí que as AMPAs e os empresarios redúceselles o 34%. A Asociación Deportiva Goiriz, o Atletismo e o Pádel o 40%. E as demais entre un 15% e un 20%. E se queren que lles gusta poñer moito nos cartelitos que poñen por aí 0 euros, voulles dicir a relación dos que van a recibir 0 euros. A Asociación de Mulleres Amizade, 0 euros. Asociación Feminista, 0 euros. Entre Lusco e Fusco, 0 euros. Buxos Verdes, 0 euros. Mestura de Nete, 0 euros. Mudo Cuán, 0 euros. E podería seguir. Máis de 50 asociacións e quedan fora tamén todas as asociacións de veciños das parroquias, salvo un par delas. E tamén quedan fora destes orzamentos as festas parroquiais, porque a nós non nos vale a promesa dunha subvención. E saben por qué? Porque por unha subvención tamén están esperando desde decembro do ano 2023 máis de 50 asociacións vilalbesas e quedaron sen ela. Polo tanto, queremos feitos e non promesas nin fume. Sabe que dicía Vilalba Aberta na oposición ao PSOE? O que resulta indignante é que se castiga aos veciños que non viven na vila cunha menor axuda. E falaban do menosprezo do Partido Socialista ás parroquias e aos seus veciños. O que criticaban antes é o que vostedes fan agora, pero non só coas parroquias, tamén cunha chea de entidades, por non falar de que tamén lle baixan ao FIB e ás festas de Vilalba. Hoxe aquí estamos asistindo á transformación de Vilalba Aberta. Todo o que criticaba con vehemencia e dureza na oposición, agora no goberno agacha as orellas e mira para outro lado. Igual que dicía que se comprometía a destinar ao rural 850.000 euros ao ano para as pistas do rural. Ese era o buque insignia do seu programa electoral. Dígame onde están, señor Renda. Dígame porque non os vemos. Non destina nin a metade do que prometeu. Todo fume. Eso sí, consigue a cambio 11.000 euros para un plan de mobilidade, o conto de nunca acabar, a Rúa da Hipoteca, máis cartos despilfarrados na Rúa da Pravia. O PSOE gastou 17.000 euros nun plan de mobilidade. E agora outro. Vostede xa anunciou que vai cambiar o sentido da rúa. Para que vai gastar máis cartos? Sabe de onde se poden sacar os cartos para os orzamentos? Mire, despilfarraron máis de 800.000 euros en festas, máis de 1 millón na Rúa da Pravia, 1 millón en piscinas, gastaron en obras faraónicas que ninguén lles pediu. E encima deixan perder as obras subvencionadas. Derrocharon 18.000 euros en cambiar os muebles da alcaldía, 6.000 euros en plantas, 3.000 en contratar por 3 días un detective privado para controlar traballadores municipais, 7.000 euros nunhas xardineiras e case 1.000 en felicitacións de Nadal. En conclusión, un despilfarro de manual, e agora estamos así. En canto aos ingresos, prometían uns orzamentos superadores dos do Partido Popular, e nos ingresos sí que cumplen. Prevén que vai ingresar por multas e sancións 40.000 euros, cuadriplícana con respecto ao Partido Popular. Isto explica porque insistían en gastar 20.000 euros nas cámaras da Rúa da Pravia, e porque o señor Renda estaba tan interesado en ampliar a zona azul.
O verdadeiro motivo non é outro que os cidadáns paguen os seus despilfarros. Sancionar o da concienciación e o da educación vial nin se contempla. E o mesmo pasou coa Aplo. Esa que o señor Renda vendeu como que o Concello ganaba máis de 30.000 euros ao ano, cando en realidade perdeu o 90% dos ingresos. Estes son os seus orzamentos, pero teñen a frase estrela, a que os libre de todos os males. Dicir que non hai cartos. E por que non hai cartos? Porque vostedes nestes últimos 4 ou 5 anos despilfarraron cartos día tras día. Tiraron cartos a man aberta. E cando derrochaban non se acordaron das asociacións, nin das entidades deportivas, nin do estado das instalacións municipais. Señor Renda, estes son os seus orzamentos, os presupostos recortadores, o claro reflexo de 4 anos de despilfarro. Hoxe aquí van a aprobar os presupostos do recorte. Pode collerse os presupostos, envolvelos en papel de regalo e adornalos con fume. Sí, con fume, como só vostede sabe facer. Pero a realidade é que son uns orzamentos peores. Moito peores comparados cos que vostede votaba en contra en legislaturas pasadas. De verdade, iso foi todo o que conseguiu sacar da negociación co PSOE? De verdade, señor Renda, esta era a súa liña vermella? Ten que ir rematando. Heredaron vostedes fai 4 anos un concello sano, un concello con deuda cero, 4 millóns de remanente. 4 anos despois estamos aquí, coa nosa tesorería nunha situación paupérrima, como di o informe da interventora deste concello. As nosas arcas, e digo as nosas porque son as de todos os vilalveses, xa non é que este nunha situación pobre, é que está nunha situación pobrísima, elévannos á deriva. Sí, escoitase. Bueno, en primeiro lugar, anunciar o noso voto afirmativo a estes orzamentos, pero un voto afirmativo con algunhas matizacións que me gustaría facer. En todo caso, pensamos que sería absurdo continuar con os presupostos prorrogados durante xa 5 anos e que, lóxicamente, por moitas razóns habería que actualizar tanto en gastos como nos ingresos. Seguimos pensando no BNG que o Concello sigue sen un proxecto de futuro, o cal sería necesario para rematar con este declive no que estamos sumidos en Vilalba. En parte, pensamos que se sigue tendo comportamentos, en algúns casos, clientelares, como en tempos pasados. Non nos parece moi axeitado que se gasten, por exemplo, 15.000 euros en pavimentar un terreo alá na parroquia de Román, que non entendemos que se podría facer, supoño que dun xeito máis económico, para utilizar un par de veces no ano. Tamén eses 11.000 euros consignados para un novo plan de mobilidade cando se acaban de gastar cartos en outro anterior, pois parécenos que non ten moito sentido. Tamén no BNG votamos unha cantidade de 45.000 euros a unha canceira para que se faga cargo de recoller animais. Non sei se non habería unha maneira máis económica de facelo, pois non sei, se outras empresas ou incluso alguén de Vilalba se podría encargar deste tema e non dun xeito tan carestible que nos parece. En todo caso, o BNG ten outro enfoque programático, polo que debe entenderse este apoio como crítico, puntual, en función das políticas que se vayan a desenvolver de aquí en diante e dos compromisos adquiridos. Neste sentido, a Alcaldía, como fixo ao principio do pleno, comprométese a manter as axudas destinadas ás parroquias para a celebración das festas patronais e o equipo de goberno a impulsar as seguintes iniciativas do BNG. A elaboración dun plan de desenvolvemento rural sustentable, integral e integrador, o estudo e a elaboración dun plan de conservación e posta en valor do patrimonio histórico, a elaboración dun plan de rehabilitación e dinamización do casco histórico e potenciar o turismo sustentable respetuoso co medio ambiente. Eso foi o que conversamos para chegar ao noso voto afirmativo. Nada máis, por agora. Ben, moi boa tarde a todas e a todos.
A última vez que se debateu neste Salón de Plenos unha proposta de orzamentos foi, como ben se dixo antes, en marzo de 2019, no ano 2020, no 2021, no 2022 e no 2023. Este Concello xestionouse con unhas contas prorrogadas dentro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta. Entendíamos, como entendemos, que esa situación non podía seguir un minuto máis. En este senso, o noso posicionamento diante deste punto da orde do día. Como voceiro de Vilalba Aberta dixen, pleno tras pleno de a bancada da oposición, que a aprobación dun presuposto municipal era unha obriga, unha responsabilidade de calquera goberno municipal merecente dese nome. Como candidato á alcaldía comprometínme en campaña electoral que se Vilalba Aberta estaba no goberno, habería uns novos orzamentos. No acordo de goberno que suscribimos co Partido Socialista, a nosa liña vermella, cuestión fundamental, foi a aprobación duns novos orzamentos e agora, recén comezada a anualidade de 2024, na miña condición de representante público e membro do goberno municipal, non podo máis que mostrar a miña satisfacción polo feito de que o noso Concello deixe ao fin de ser unha anomalía, unha excepción dentro dos concellos da contorna e se poña, como se vai poñer a primeira pedra do camiño da recuperación do rigor e da estabilidade presupuestaria. Era un compromiso, era unha responsabilidade e os beneficiados neste caso serán no curto, no medio e sobre todo no longo prazo os veciños e as veciñas do Concello de Vilalba. No tocante ao que apuntan os grupos da oposición, eu creo que hai que ser serio. A diferenza fundamental dunha conversación e dun debate dunha barra de bar a un salón de plenos é que hai que vir cos datos da casa e hai que vir coas propostas alternativas da casa. A economía dun concello, para que os veciños e as veciñas que nos están a escoitar o saiban como entendo que o saben, é idéntica á economía familiar. Non pode sair máis do que entra. Do contrario, entramos nun universo paralelo no cal todo canto poñamos en riba da mesa ou todo canto prometamos á veciñanza corre o risco de incurrir nunha aberta irresponsabilidade. En este senso, o que fai Vilalba Aberta no que son os seus primeiros orzamentos como goberno da man do noso socio, neste caso o Partido Socialista, é poñer en riba da mesa realidade diante da circunstancia diante da que nos atopamos. A diferenza fundamental entre o orzamento que hoxe debatimos aquí e o orzamento do Partido Popular do ano 2019 é que no capítulo de ingresos prácticamente seguimos nas mesmas e que no capítulo de gastos hai modificacións siderais. Definiuno, creo, ao meu modo de ver perfectamente a alcaldesa na súa anterior intervención. Temos que facer oco a un incremento fundamental que é o do servizo, mellor dito, da licitación do servizo da axuda a domicilio, que pasa, como antes xa se dixo, de 1.900.000 euros a 3.310.000 e temos que facer oco a outro compromiso, neste caso de todos os grupos que estamos aquí representados, que era o da licitación dese contrato de renovación de contrato da recollida de lixo da limpeza viaria, que pasa de 610.000 euros a 1.600.000 euros. Lóxicamente, se entra o mesmo na casa e ten que salir máis, eu a pregunta que lle quero facer á voceira do Partido Popular é de onde diaños pensan vostedes sacar, porque aquí hai que falar claro, hai que facer oco a algo que non estaba previsto no anterior orzamento, e o que teñen vostedes que dicirlle aos veciños é, se estiveran na nosa situación, se estiveran no goberno municipal, de onde diaños teñen pensado vostedes sacar. En segundo termo, unha cuestión ao noso xuízo fundamental, a diferenza fundamental dun debate plenario a unha carta dos Reis Magos baséase na concreción. Para poñer en riba da mesa cuestións concretas, hai que concretar, e hai que concretar con cifras e non con boas vontades. E creo, humildemente, que o que facemos aquí é un exercicio de concreción. Damos resposta dentro do difícil momento económico do Concello, damos resposta diante do difícil momento orzamentario do Concello e creo, humildemente, que o que se pon é a primeira pedra dun camiño que nos levará durante os vindeiros 3 anos a recuperar ese equilibrio, a voltar á realidade
calidade e a poder dar aínda mellores servicios e dotar de aínda mellores investimentos ao conxunto dos veciños e veciñas tanto da vila como das parroquias. E para rematar a miña intervención, porque entendo que os voceiros da oposición terán máis cuestións que poñer en riba da mesa. Fíxose referencia a unha cuestión que a min particularmente me preocupa. Fíxose referencia ao porqué dun investimento, neste caso, que atañe unha das áreas xestionadas directamente por Vilalba Aberta, que atañe unha área xestionada directamente pola miña persoa, como é a subvención nominativa, neste caso, á Asociación de Veciños de Román, a fin de pavimentar un aparcadoiro merecente dese nome nunha zona moi utilizada por todos e cada un dos veciños das parroquias. E con isto remato. Un dos meus compromisos electorais foi gobernar escoitando. O que fixen dende o primeiro intre que cheguei a este asento foi escoitar a veciñanza. Os veciños e veciñas de Román teñen un problema moi importante á hora de poder aparcar na zona da igrexa moi utilizada para todos eles, tanto, pois, lóxicamente nos enterros, como nas festas, como noutro tipo de actos que ali se celebran, pois é un cruce de camiños, pois a Casa Escola tamén está moi cerca. Gobernar escoitando significa modular, se fai falta, os preceptos que traemos de antemán e adaptarnos aos requerimentos que nos fan os veciños. O meu compromiso con eles foi dotar desta necesaria infraestructura e é por isto que se poñen en riba da mesa 15.000 euros para conseguir acadalo. Polo tanto, que teñan moi claro todos os veciños e veciñas que nos escoitan aquí, hoxe no Salón de Plenos e que nos escoitan dende a súa casa, que ese noso compromiso, que ese meu compromiso seguirá de aquí ao final da legislatura, que modularemos e cambiaremos todo o que tiñamos que cambiar para responder ao que son as súas inquedanzas. Mais nada, e moitas grazas a todas e a todos. Ben, bueno, eu no meu caso vou empezar a respostar, neste caso a voceira do Partido Popular, a señora Sandra López. Bueno, eu creo que as afirmacións que fixo hoxe aquí no Salón de Plenos, pois, bueno, non sei se veu xente e pensou que isto era unha festa ou estábamos na cantina, porque a verdade é que, sobre todo, pois, sendo usted funcionaria pública, determinadas afirmacións que fan aquí, pois non a deixan en moi bon lugar, porque decirlle aos veciños e veciñas que non temos máis cartos este ano porque se gastou na Rúa da Pravia, pois mire, como que non. Os veciños e veciñas teñen que saber, non é verdade. Hai un principio que é o principio da anualidade, senón pódenolo decir a señora interventora si as partidas que están consignadas no orzamento de 2023 se poden trasladar ao exercicio 2024, e se vostede pensa eso, creo que debería ir urxentemente a un curso de estas cuestións. Dixo tamén, afirmou que eu dixen que os orzamentos non servían para nada, e volvo a explicar outra vez porque non me costa nada e porque creo que é importante cando sale nos informes PRISA que en España non hai comprensión lectora, pois non sei se non hai comprensión lectora ou comprensión oral, pero volvo a explicar. O que eu dixen en reiteradas ocasións en contestación a cuestións que se traían a este pleno é que non se deixou de invertir ningún só euro en beneficio dos veciños e veciñas por o feito de non ter orzamentos, porque existe unha figura que é o orzamento prorrogado, e iso sábeo vostede tamén moi ben, e todas as inversións que se conseguiron non estiveron condicionadas en ningún caso por este feito. Despois, repróchame vostede a min que non se presentase un orzamento nos 5 anos anteriores. Mire, eu levo sendo alcaldesa apenas 3 meses e cando asumín o cargo foi un compromiso que manifestei e aquí está o orzamento, e houbérame gustado traelo antes de finais do exercicio anterior. Despois, isto é xa unha letanía que ven sendo pois tanto nos plenos como nas intervencións que se fan na radio e demais, e eu quero explicar a miña postura. O Partido Popular moléstalle que eu, como alcaldesa de Vilalba, diga que a Xunta de Galicia consigna 0 euros nos orzamentos da Xunta para inversións en Vilalba. Eu en ningún caso dixen que a Xunta de Galicia pois non
faga, non preste servizos como a sanidade, a educación, etc. Pero o que non me parece de recibo é que municipios da contorna como Friol, como Begonte, como Cospeito, con unha poboación notablemente inferior á de Vilalba, teñan unhas inversións da Xunta notablemente superiores. E isto pode entender calquera. Eu, como alcaldesa de Vilalba, quero que a Xunta invirta en Vilalba, igual que eu queren todos os veciños e veciñas, a excepción dos concelleiros do Partido Popular, que parece ser que lles molesta que se lles diga. E verán os veciños e veciñas nun punto seguinte do pleno que dende o ano 2005 a Xunta de Galicia cedeu 3 travesías ao Concello de Vilalba a cambio de importantes inversións para a reparación desas vías. A transferencia aceptámola, as vías non as arranxaron, pero non fixemos nada. Entón, se eu agora pido como alcaldesa e como entendo que é a miña responsabilidade que a Xunta de Galicia execute ese convenio, quer dicir que traiga os cartos que comprometeu a darnos e que levamos desde o ano 2005 esperando, tanto se lle molesta a vostede como se non. Despois fala alegremente duns orzamentos recortadores. Mire, eu voulle explicar. Cando chegamos aquí ao goberno no ano 2019, as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar pouco menos que estaban en folga. E quere saber por qué? Porque non cobraban según convenio, porque non se lles pagaba o que lles correspondía, porque non se lles pagaban os kilómetros de desplazamento entre unha casa e a outra, e porque estaban nunhas condicións lamentables. Para correxir esas situacións hai que traballar, e aquí traballouse e fíxose un contrato. O único concello, casi de todo Galicia, que as traballadoras viron incrementadas as súas retribucións non 6,5% cando o IPC subeu un 6,5%, foi Vilalba, e eso están aí as traballadoras que lle pode preguntar. Obviamente, eso ten un custo, e se temos que destinar, fronte aos 48.000 euros que se destinaban no 2019, 3.400.000 euros, de algunha partida o temos que quitar. A min gustaríame, en vez de dar 1.200, 1.000 euros ás parroquias, darlles 3.000, e en vez de darlle a asociación Amizade 0 euros, darlles 3.500, pero é que a realidade é que temos un orzamento con unhas cantidades que son as que podemos destinar, e fanse verdadeiros esforzos para destinar estas cantidades. Eu creo que unha mostra da gran responsabilidade do Partido Popular, que verán tamén vostedes hoxe neste pleno, é que non traen ningunha sola moción, 0 propostas. A única actividade de control do Partido Popular para o pleno de hoxe son 5 preguntas que presentaron hoxe mesmo. Entón, pode vir aquí, lanzarnos unha serie de reproches, decir que somos recortadores, que a Xunta inviste moito en Vilalba, pero dígame, aparte desto que di vostede das subvencións que nos dan porque as pedimos, algunha delas, como o Fondo de Compensación do ano 2020, que nos corresponde por ter eólicos, non sabemos que pasou con ela, porque non nos contestaron ni que sí, ni que no, pero el dinero non vino. Entón, dígame, que facemos? Quedámonos calados, esperamos? Pois non, eu creo que o movimento se demostra andando. O primeiro paso é este orzamento, e o meu compromiso cos veciños e veciñas é de todos e cada unha daquelas cuestións que eu considere como alcaldesa que teño que reclamar, vounas poñer encima da mesa, seña coa Xunta da Galicia, co Goberno do Estado ou coa Diputación, porque creo que non pode ser de outra forma. E creo que os concelleiros do Partido Popular deberían estar apoiando o Concello de Vilalba nestas demandas e non indo á radio a dicir que a Xunta inviste moito en Vilalba. Non me decepcionou nada, señora alcaldesa, sabía que iba a sacar o tema do SAF. Mire, a Xunta aportalle o 60%. Recollía na prensa que aportaba 12 de 18 euros ou 12 de 19, dame igual. Dime que non ten po SAF cando no 2022 tiveron a cara de gastar 820.000 euros en festas. Sabe quen afoga Vilalba? Vostedes, despilfarrando día tras día. O que me dicía antes da Rúa da Pravia, que non ten nada que ver con este orzamento, pois mire, esta semana precisamente había varios operarios na Rúa da Pravia parcheando outra vez.
reprochan o de que acaba de ser alcaldesa. Ben, vostede acaba de ser alcaldesa, pero é que na anterior legislatura vostede foi precisamente a concelleira de Economía. E as subvencións, vostedes rematen as obras en tempo e forma e despois terán as subvencións. En canto ao señor Renda, mire, se vostede estivese na oposición, estou convencida de que non aprobaría estes orzamentos. E máis, estou segura de que interiormente vostede non pode estar conforme con estes orzamentos. E se está conforme co que hoxe vai aprobar aquí, con estes presupostos do recorte, entón os seus últimos 3 anos na oposición foron un puro teatro. E que pasa? Que non lle queda máis remedio que aprobalos, porque a súa prioridade non son os vilalveses, a súa prioridade é ser o vicealcalde. Falaban do reparto de cartos por concelleiros, e pregunto meu, que pasaría no goberno? O goberno de coalición non pode ser un impedimento para Vilalba. Que pasaría se Vilalba Aberta levase, por exemplo, urbanismo e servicios? Como ten menos concelleiros, quedarían sen atender os servizos municipais. E que reparten os cartos en función dos sillóns que ten cada un, non dos intereses de Vilalba. Señor Renda, vostede leva 5 anos nesta sala, era coñecedor do que estaba pasando. Manteña a palabra da campaña, non todo vale. Os veciños están fartos de tanto fume. Onde van os 850.000 euros anuais que prometeu para as parroquias? Onde van os cartos das subvencións de concorrencia competitiva? Agora? Ben, respostando de novo a voceira do Partido Popular, non entendo. Por unha banda di que o anterior goberno, minoría do Partido Socialista, derrochou en festas e critícame a min que, dende a área de cultura xestionada por Vilalba Aberta, se efectúe unha racionalización que volte o San Ramón a organizarse por parte dunha comisión, entendendo que era inviable na actual situación económica poñer en riba da mesa 350.000 ou 60.000 euros que podría costar a organización municipal e devolver a potestade pola vía dunha nominativa a unha organización veciñal que nos axude. Non entendo exactamente, creo que vostede incorre nunha contradición. O mesmo co FIP. Vostede di que se derrochou en festas nos últimos 4 anos por parte do goberno minoría do Partido Socialista. Ahora aplicamos un recorte no FIP para volver á realidade de estabilidade orzamentaria de 460.000 a 120.000 e critica que nós somos o goberno recortador e que estes meus primeiros orzamentos son os do señor Renda recortador. Non entendo exactamente a súa filosofía. Ou unha ou outra, pero non se pode estar en misa e repicando. Centre ben o tiro e eu entonces contestarelle. Fala do rural, de que prometín 850.000 euros ao ano de investimentos. En 3 meses, 400.000 euros. Estánse executando agora as obras. Cando vou, parroquia a parroquia, todos os venres, falar cos diferentes veciños e veciñas, dinme claramente que a vostedes non nos ven nas parroquias. Ao Partido Popular non se lle ve nas parroquias. Polo menos o que me trasladan a min é iso. A nós, para ben ou para mal, están nos vendo. Poderemos facer moitas cousas mal, pero a nós, nas parroquias, están nos vendo. Todos os venres, parroquia a parroquia. O tenente de alcalde ou vicealcalde ou como vostede lle queira chamar, todos os venres está escoitando os veciños das parroquias. Donde estaba vostede onte pola tarde? Donde estaban os concelleiros do Partido Popular onte pola tarde? Dígolle onde estaba eu, onde estou todas as tardes. Cando hai obra, escoitando os veciños en relación coas matizacións que teñen que facer da obra, e cando non hai obra, escoitando os veciños en relación coas matizacións que teñen que facer da obra que queren. Vostedes están todas as tardes... Perdón, os concelleiros que non están en uso da palabra non poden intervir nin molestar. Agora? Agora sí. Dicía, onde están vostedes todas as tardes? Entendo que hai que predicar co exemplo. E fala vostede de que a miña prioridade non son os veciños, que é ser vicealcalde. Eu fagome unha pregunta, porque claro, aquí, cos resultados electorais na man, había 2 alternativas. Sabe vostede ben e saben os veciños que pelexamos hasta o último intre pola alcaldía. Desgraciadamente non fomos quen de conseguila. Entón había, insisto, 2 alternativas. Ou apoiar unha alcaldesa do Partido Socialista ou apoiar unha alcaldesa do Partido Popular. Donde está
a candidata do Partido Popular, a señora Sandra Vázquez. Non a vexo neste pleno. Levo 8 anos para 9 nesta corporación municipal. Tiven que facer oposición prácticamente sempre. Levo medio ano no goberno, estuve na anterior legislatura un ano escaso no goberno. Cando me tocou ser oposición, estiven aquí, no Marchei de Vilalba, para un postazo na Xunta. Estiven aquí, escoitando os veciños e agardando a oportunidade da miña formación política para gañar a súa confianza e poder axudarlle aos veciños. Donde está a súa candidata? Non me fale de prioridades cando vostedes son os primeiros en non ser consecuentes. Mais nada, moitas grazas. Ben, creo que a cuestión está suficientemente debatida, xa os distintos grupos pois manifestaron cal é a súa posición. Non me sorprende que o Partido Popular pois traia esta postura hoxe a este pleno, que sí que me sorprende que eu reunínme con eles e lles expliquei antes de convocar a comisión. Tiveron tamén oportunidade na Comisión de Asuntos do Pleno de facer aportacións ao orzamento municipal e non os fixeron, e hoxe pois veñen aquí un pouco pois na liña de sempre. Mire, a Xunta de Galicia, volvo yo a dicir, aporta 12 euros dos 20,18 que paga o Concello, que vai a empezar a pagar por o servicio de axuda no fogar. Se quere, repito yo, pero non é ninguna mentira e podo afirmar, incluso yo podo dar por escrito e con datos. Podería sumarme a súa o seu discurso de Itumás e el despilfarro e non sei que. Mire, eu remítome o que lle dixen na miña primeira intervención. Paréceme cando menos triste que unha persona que debería pois manexar determinados conceptos afirme aquí pois que este ano temos menos cartos polo que se gastou o ano anterior, cando calquera persona que teña un mínimo de coñecemento de como funciona o orzamento dunha administración sabe que cada exercicio presupostario ten a duración do ano natural. Decía vostede tamén pois que se estaban facendo estes días pois que había operarios na Rúa da Pravia. Pois obviamente, porque como xa lle expliquei en varias sesións plenarias, este equipo de goberno fai un seguimento das obras e se está continuamente pois pedindo á empresa que revise as distintas incidencias que se nos trasladan respecto da Rúa da Pravia. Decía tamén que non está, o sea, decía yo o voceiro de Vilalba Aberta que se vostede fose a alcaldesa que non estaría, bueno, que si el non debería estar conforme interiormente con estes orzamentos. Mire, eu voulle ser sincera e son a alcaldesa, eu non estou conforme interiormente con estes orzamentos, porque a min gustaríame pois que o Concello tivese maior marxe de maniobra e poder investir con estes orzamentos e facer outro tipo de actuacións en Vilalba, pero como xa anunciei tamén en distintos debates neste pleno, sendo parte do goberno, e digo yo tamén a vostede, se vostede estivese no goberno obviamente tería unha visión distinta, pero eu díxenllelo en numerosas ocasións. É moi fácil gobernar ben se un ten todos os recursos á súa disposición. O difícil é, cando un conta con recursos limitados, ter que decidir e priorizar en que se gasta e en que non se gasta. E como dixen antes, a maior parte do orzamento está comprometido polos servicios que se prestan, pero eu sí que lle podo decir que me sinto orgullosa de que hoxe en Vilalba haxa mellores servicios para conciliar, como é a unidade de atención temperá para aqueles pais que teñen nenos con problemas de desarrollo de 0 a 6 anos que puxo en marcha un goberno socialista, como é a política de madrugadores para que os pais que teñen que entrar a traballar antes de que os seus fillos vayan ao colexio poidan quedar ali. Síntome orgullosa de haber posto en funcionamento o comedor da Escola do Parvulario para que os pais e nais poidan conciliar e alongar o seu horario laboral, de haber ampliado as plazas deste comedor, e síntome tamén orgullosa de haber solicitado unha subvención para un punto de atención á infancia e que en breve teñamos 20 plazas máis de educación de 0 a 3 anos, pero todo isto hai que pagalo e obviamente ás veces pois hai que destinar os recursos a unhas cousas e non se contan para outras. Se me di vostede, e iso xa yo preguntei e yo volvo a preguntar, de onde sacamos para dar
a outras asociacións, pois poderíamoslo mirar, pero como xa chegou o día da votación do orzamento e non nos trasladaron ningunha sola proposta, pois isto é o que se somete a votación. Por tanto, procedemos a votar. Votos a favor deste punto da aprobación. Se procede do ditame relativo ao proxecto orzamentario para o ano 2024. Votos a favor. Votos en contra. Enténdese aprobado por maioría. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación. Se procede da moción do Grupo de Goberno exixindo á Xunta de Galicia o cumprimento do convenio interadministrativo de colaboración asinado polo Concello de Vilalba en data 28 de xullo do 2005 relativo á adecuación e transferencia da titularidade das estradas LU 118, LU 119 e LU 126. Ten a palabra neste punto o concelleiro Luís Fernández. Ola, boa tarde a todos, tamén ao público asistente. Bueno, isto ven sendo unha proposta de resolución que xa foi aprobada tamén noutro pleno de mandarlle a Xunta de Galicia sobre un convenio que se firmou no ano 2005 sobre 3 estradas que se cederon ao Concello de Vilalba. Toda cesión que se fai dunhas estradas sempre leva unha cantidade económica e cumplimento por parte da administración cedente. Hai que dicir que ao día de hoxe queda unha estrada de 2 km 300 aproximadamente sin facer ningún tipo de investimento. Eu penso que aquí a Xunta de Galicia xugou un pouco a baza de engañar aos vilalveses e vilalvesas cando se firmou este convenio, porque os convenios son de obrigado cumprimento. Polo tanto, desde o 2005 ao día de hoxe, casi son 20 anos, 19 anos, incumplindo un convenio. Se amañaron dúas, que unha foi a de Plácido Peña e outra foi a Avenida Terrachá. Pero evidentemente que queda outra parte e moitos veciños nos están dicindo por que non arranxamos esa rúa. Non arranxamos esa rúa por unha cuestión moi clara, porque lle corresponde a Xunta de Galicia en base a este convenio. Como pode entender calquer vilalvés e vilalvesa, non podemos nosotros ter a aceptación dunha vía donde a Xunta se compromete a facer esa cesión, senón posteriormente veremos o que temos que facer con esa cesión e, tanto que estábamos ahora falando de presupostos, estamos falando dunhas cantidades a millor de 800 ou 900.000 euros para arranxar esas aceras como mínimo, máis o vial que está totalmente desfeito. Neste caso, en concreto, unha proposta onde nós vamos a defender os intereses dos vilalveses e vilalvesas, e penso que todos os grupos, neste caso en concreto, estaremos de acordo, porque se firmou ese convenio, tamén temos que pedir as obrigas àqueles que dixeron que iban facer as obras e que, a súa vez, que iban reflectir estes cartos, porque ao día de hoxe estamos facendo o Concello todo o mantenimento que nos corresponde dentro de algunhas cuestións, cando non nos corresponde realmente, tanto se nos fai a crítica de que nós facemos os gastos cando nós buscamos cartos das administracións, e aí están, porque é moi fácil falar de determinadas obras, pero aí están realmente onde buscamos cartos. Sí que hai que dicir claramente que a Xunta de Galicia non firmou ningún convenio con este Concello nos últimos 4 anos en tema de infraestructuras. Hai que dicilo, que sí que firmou con outros concellos ao lado, onde deu 1.100.000 euros para algunhas obras que aquí ora critica o Partido Popular, outro máis de outro 1.100.000 noutro concello tamén do Partido Popular, 800.000 para un centro de día, e aquí un convenio que é de obrigado cumplimento, nós vémonos na obriga de defender estes intereses. Polo tanto, xa, cando foi a alcalde que está aquí hoxe presente Agustín, pois xa dicía que levaba un retraso de 8 anos, evidentemente eso, pero nós o que queremos é que a Xunta de Galicia acometa canto antes e se firme un novo convenio. Eso para nós é primordial, pero así vese un pouco o interese que ten por parte da Xunta, é dicir, porque é igual o que se lle diga que non fai caso. Polo tanto, hai que chegar moitas veces a actitudes onde temos que defender vías contenciosos e vías cumplimentos, porque o único que están é perxudicándonos económicamente, xa que se fala do Partido Popular que é complicado uns presupostos que hai que recoñecelos, tamén hai que recoñecer que nós estamos asumindo costes de unha rúa que o día de hoxe non está arranxada. Se estuvera arranxada non teríamos que ter costes deso. Non estamos falando só daqui, sino que chega e tuvemos que facer para darlle servicios ás vivendas nos carriles que son de acceso en San Covade,
aquelas vivendas, todos aqueles chalés que hai, se fixo por parte do Concello. A Xunta non puxo un solo euro na legislatura pasada. É dicir, que tivemos que asumir nós as vías de servicio de acceso ás casas por parte do Concello. Por iso, moitas veces, é moi fácil falar, pero tamén hai que recoñecer que por parte das outras administracións teñen que colaborar. Non é pasar toda a carga de proba que non a ten, senón que nós temos que, ora, se temos que arranxar esas aceras, canto nos costaría? Que diría o Partido Popular? Que estamos malgastando os cartos, cando nós non temos por que gastalos. Por lo tanto, aquí tenemos unha proposta moi clara. É dicir, llevamos dar un plazo de 2 meses á Xunta de Galicia para que se firme un novo convenio. Lóxicamente, cas cantidades que hai que refletir, porque estábamos falando que o último que se firmou foi a Avenida Terrachá, onde se dixo que total eran 715.000 euros e se quedou, ademais, de propor a firma dun novo convenio que reflita os créditos restantes necesarios para cometer as obras de millora e acondicionamento das estradas Lugo 119 e Lugo 128. Isto está firmado pola Xunta de Galicia. Por lo tanto, claro, moitas veces se gastan cartos, pero entonces por que non nos devolve os cartos, por poñer un exemplo de aquelo que houve que facer ali en San Covaz. Outra cuestión, Rúa Avenida Terrachá, tuvemos que pagar 60.000 euros a paiores o Concello de Vilalba, porque a Xunta de Galicia dixo que non poñía un peso máis, porque as aceras estaban todas no aire, e se lles dixo, oiga, hai estes defectos, e podían o facer, non o fixaron tampouco a señora Tel Vázquez, además digo o nombre claramente, que se negou. Por lo tanto, claro, nós tenemos esta proposta que entendo que vai ser aprobada por todos os grupos, porque tirar en conta dos intereses dos vilalveses e das vilalvesas, e sobre todo dunha administración que firma e que non cumple, pois tamén é moi feo. Entón, a proposta vai clarísimamente aí, a fin de corrixir o estado de deterioro en que se atopa, que é moi mal estado. Segundo, otorgar un plazo de 2 meses á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia para que inicie o expediente relativo á firma do convenio. E terceiro, comunicar o presente acordo á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia co gallo de que formalizan os efectos oportunos. Xa digo, se non se firma, pois lóxicamente defenderemos os intereses nas vías que son pertinentes por parte do Concello de Vilalba, e supoño que o Partido Popular estará de acordo que nos pidamos de xusticia o que é que nos corresponde a nós, pois realmente que o faigan dunha vez, con 19 anos de retraso. Partido Popular. Sí, claro. Ben, boas tardes a todos e todas. Pode ser que sexa un erro na transcripción da moción que aparece aí, pero cando menos é curioso que o equipo de goberno se plantexe unha moción a si mesmo. Creo que hai un erro aí Pero, bueno, analizando o convenio interadministrativo entre a Xunta de Galicia e o Concello de Vilalba, con data 28 de xullo de 2005, parece oportuno facer algunhas precisións ao respecto. Na data en que se asina este convenio, o Partido Popular tiña a responsabilidade de goberno nas dúas administracións, tanto a autonómica como a local. E tal como aparece na redacción do mesmo, hai unha proposta da Xunta de Galicia de transferencia das vías LU 118, LU 119 e LU 126, motivado porque coa construción da variante da Nacional 634 e coa conexión posterior da mesma variante coa antigua estrada comarcal 640 Raba de Ferrol, as travesías que cruzaban polo centro urbano de Vilalba deixan de ter esa condición e, polo tanto, parece convinte proceder a esa transferencia e que o Concello de Vilalba adapte esas vías ao uso meramente urbano. Iníciase, pois, unha relación entre ambas administracións e na data 2 de febreiro de 2010 o Diario Oficial de Galicia publica o decreto de cambio de titularidade das citadas vías e ao día seguinte asínase a acta de entrega das mesmas, establecendo a continuación un proxecto inicial por importe de 518.000 euros para o fresado de reposición da capa de rodaxe e así adecuar as mesmas ás necesidades do tráfico urbano. Como non podía ser de outro xeito, o equipo de goberno non estaba de acordo con estas obras e solicita dentro da Comisión de Seguimento unha revisión das necesidades e, polo tanto, das cantidades comprometidas para as citadas obras, indicando a maiores as actuacións que se estimaban necesarias e que serían as seguintes. Ademais do fresado que propoñía a Xunta a reposición da capa de rodaxe, sería necesaria a renovación de beirarrúas, desdobramento da rede de saneamento e a mellora no drenaxe da Ponte dos Freires e a separación de carrís dotando de zona de espera o desvío da praia fluvial.
no que respecta a LU 118. En este caso, o importe das obras pasa de 518.000 euros a 715.106. Na LU 119, ademais do fresado e reposición da capa de rodaxe de 5 centímetros, renovación de beiras rúas, sumidoiros, cambio da rede de abastecemento de auga potable, pasos elevados, adecuación dos camiños de servicio e ensanche das interseccións con zonas de espera. O importe destas obras será de 1.082.061 euros, con 51 céntimos. Quero sinalar que, neste caso, parte das obras están executadas dende o Ventorro ata a cidade de Lugo, entendo na capa de rodadura e nas zonas de espera nas interseccións. Na LU 126, a parte da fresada e reposición da capa de rodaxe, solicitouse que houbera unha renovación de beiras rúas, desdobramento da rede de saneamento, pasos de peóns elevados, adaptando as arquetas e sumidoiros á nova cota. O importe das obras foi de 1.098.414,44, sendo recepcionada esta obra polo actual equipo de goberno, estando como alcaldesa Elba Beleiro. Por lo tanto, temos que dicir que o equipo do goberno popular fixo valer o seu criterio e defendeu os intereses dos veciños e veciñas de Vilalba, exixindo que as obras se adecuaran ás necesidades da nova condición das citadas vías. E a día de hoxe, quedaría por rematar, como ben dicía vostede, a actuación nas rúas Cidade de Lugo e Rúa de Galicia. Algo que entendemos oportuno e necesario, e así o vamos manifestar na nosa votación, pois como non podía ser de outra maneira, seguimos defendendo os intereses dos nosos veciños. Pero tamén creemos que as distintas administracións deben traballar en sintonía e tratar de priorizar os intereses dos veciños, deixando as diferencias políticas para os debates electorales. Por lo tanto, o noso voto vai ser a favor de que se continúe pola vía da comunicación e colaboración entre ambas administracións para asinar outro convenio interadministrativo para finalizar as obras na LU 119. Bénega. Ben, dentro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta, pois celebrar non o posicionamento do Partido Popular, creo que é de sentido común, e así hai que poñelo de manifesto, e do mesmo xeito, non, que os veciños e veciñas da vila e das parroquias nos exixen que as estradas e vías de titularidade municipal esteñan convintemente rexeneradas en bo estado, o mesmo temos que facer que as restantes administracións. Por lo tanto, o noso voto favorable poñendo de relevo este posicionamento do Partido Popular. Bueno, eu pensei xa que ibades votar a favor, xa dixen anteriormente, porque ademais xa se trouxe unha moción, un informe na anterior legislatura que foi aprobada por unanimidade. É dicir, eso sería unha cuestión, o que sí que estamos de acordo co tema da colaboración das distintas administracións, pero todo o que se lle pideu reunións e todo o que se lle pideu á Xunta de Galicia, pois non tuvemos nin reunións, eu polo menos non tuve ninguna reunión, ningún tipo de infraestructura, non se firmou ningún tipo de convenio, todo o contrario, todo foron trabas, e polo tanto, parecenos moi ben, e collemos o guante de que o Partido Popular, goberne quen goberne na Xunta, pois que se colabore entre as distintas administracións, e que non faiga o que está facendo co Concello de Vilalba. Eso hai que deixarlo moi claro tamén, porque eu sería o primeiro en dicir, mira, estamos contentísimos de firmar este convenio, de firmar outro. E máis, as subvencións que viñeron foron de concurrencia competitiva sempre. E a última que se nos concedeu de concurrencia competitiva obtuvemos 92 puntos, é dicir, fomos o Concello nesta última máis valorado. Por lo tanto, nós estamos competindo como máis proxectos, non temos, pero sí que é bon que haxa colaboración entre as distintas administracións, é unha cousa positiva e alegrámonos nesta postura por parte do Partido Popular. Xa digo, non nos importa por noso lado poñer un cartel da Xunta de Galicia firmando un convenio de 1 millón de euros. Ojalá, é o que queríamos, e canto antes millor. O cartel entra dentro das obligacións da obra, pero non hai que poñer 0,0, hai que poñer a cantidad. Ben, dado que esta é a cuestión suficientemente debatida e os distintos partidos pois fixeron manifestación da postura que van a ter respecto deste punto, vamos proceder a votar, pero antes de eso quería aclararlle ao señor Franco que non é un erro. Quizá debería vostede releer
profundizar no significado da palabra moción. Isto é unha proposta que fai o equipo de goberno para o seu coñecemento por o pleno, é dicir, o equipo de goberno quere someter unha cuestión ao voto do pleno para dotalo dunha maior forza tamén, porque non é o mismo que o equipo de goberno remita un escrito á Xunta en nome do goberno que o faiga co respaldo, como é este caso de todas as forzas representadas no pleno do Concello. Como moi ben lle dixo o meu compañeiro, dende o goberno de Vilalba estaríamos encantados de poñer moitos letreiros e moi grandes poñendo as aportacións da Xunta de Galicia. Lamentablemente, si temos que poñer Xunta de Galicia 0 euros é porque a aportación da Xunta de Galicia é de 0 euros. Cando a Xunta de Galicia aporte 5 millóns ou 10, encantados poñeremos nos cartéis 5 millóns ou 10. Esperemos que así sexa. Procedemos, pois, á votación deste punto. Votos a favor. Ben, aprobado por unanimidade, pasamos ao punto número 5, que é a dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión celebrada. Lamento decir que o público non pode intervir nas sesións plenarias, hai un veciño que está pedindo a palabra, non está previsto que as persoas que non forman parte da corporación podan tomar a palabra no desenvolvemento do pleno. Respecto a este punto número 5 das resolucións da Alcaldía, teñen a documentación a súa disposición os voceiros dos distintos grupos e simplemente dar conta das mesmas. Pasamos, pois, ao punto número 6, que é a comparecencia da Concelleira de Cultura para dar conta das festas patronais de San Ramón e Santa María de 2023, acordada na sesión plenaria ordinaria do 30 de novembro do 2023. Ten a palabra a Concelleira. Boa tarde a todos. Pois vou a pasar a dar comparecencia de o gasto que principalmente supoño o que a todos nos preocupa e, decir que desde que chegamos ao goberno, para min o San Ramón foi o primeiro traballo co que me encontrei. Non é unha cousa fácil e tampouco dispoñía de moito tempo, posto que foron 2 meses. Entonces, a miña intención con todo sempre foi facelo dun xeito responsable. Isto para min o que quere dicir é saber o que teño e facelo en relación ao que o goberno, o que o Concello ten. Entón, a min facilitouseme unha ruta de traballo, pois unha cousa que estaba empezada a facer pero sin rematar, e entonces a miña teima foi intentar mantela, casi que ao final a conseguín en casi a súa totalidade, porque entendo que tamén para min é importante que o que este feito non destruílo, non? Eu intento manter as cousas que están feitas. Neste sentido, sí que me gustaría agradecer, porque descubrín de primeira man que as festas fanse moitas veces gracias a, sempre, gracias ao traballo de moitas persoas, de moitos traballadores do Concello, de moitas forzas de seguridade que están pendentes sempre de que todos os veciños poidamos disfrutar. Dito isto, digo-vos un pequeniño resumen de como foi o gasto e de cal foi o ingreso. Despois de dicirlle ao Partido Popular que se queren algunha cousa máis en concreto que estou a vosa disposición para toda a documentación que precisedes. En canto ao gasto, en contratación artística gastáronse 90.266 euros. A maiores desto, gastouse en unha empresa que organizou o Día Infantil, que foron 2.906 euros. Despois hai unha serie de contratos que, chameille varios, na que están os generadores, as carpas, os sanitarios da xira, os fogos as bombas de Palenque, e isto sumaría un total de 14.803 euros. E despois están as luces de San Ramón, as arcadas de luces, que para isto xa había unha contratación e estaban cubertas, eran 20.000 euros. En total, os gastos suman 128.000 euros. Despois, en canto a ingresos, como vos sabedes, o recurso co que contaba o Concello non era outro que unha partida que xa estaba no ano 2019, entonces entendo que conocerán que eran uns 80.000 euros, que cando o PP gobernaba lles daba íntegramente a unha comisión externa para que organizara as festas. Eso era o que dispoñíamos. Despois, a maiores,
pois tuvemos unha axuda da Diputación que foron 27.000 euros, tuvemos axudas de dúas empresas locais que aumentaron uns 7.000 euros e por último outra axuda de outra empresa local que ascende a 14.000 euros e aí a suma vai a dar os 128.000. Esta última axuda é dunha empresa que aquí tamén quería contestar a outra pregunta que era sobre o libro das festas. Estos 14.000 euros veñen da empresa que fixo o libro das festas, que quero deixar claro que a miña intención era facela desde o Concello, pero non chegamos a tempo, porque no tempo que tomamos posesión, pois non había tempo de licitar un libro das festas a unha empresa para que ela organizara. E se o facíamos internamente, pois non estábamos en tempo de facer isto legalmente, ou de maneira correcta. Por isto eu decidín que, intentei buscar unha solución, porque non quería que se deixara de facer o libro das festas, porque considero que é unha cousa, que ten unha tradición moi longa na vila e somos moitos os que os coleccionamos e non quería ser eu a culpable de ser a primeira falta na miña estantería de colección de libros das festas. Entón, tuvemos a sorte de que houve unha persona que se presentou voluntaria, que basicamente é a que o fixo na maioría das anualidades, a xestionar este tema. E, el considerou que, todo o que se pediu para libros de festas non foi desde o Concello, isto quería aclarar, foi unha xestión da propia empresa. A propia empresa despois decidiu facer unha colaboración co Concello para co que el considerou que quería, do que sacou da xestión deste libro. O único que se fixo desde o Concello do libro, eso sí que é verdad, foron as colaboracións que hai narrativas ou de distintas asociacións, de distintas personalidades de Vilalba, que eso sí que se fixo desde a Concellería de Cultura e nada máis, foi o único que se fixo do libro. E, despois, decir que o San Ramón repercutiu nas arcas municipales, xerando ingresos cas barras, ca licitación de barras, que eso foi para arcas municipais, que foron 23.000 euros, e para barracas, que foron 9.200 euros. E isto sería, máis ou menos, o resumo da miña dación de contas. Moi ben, agora vou dar a palabra aos grupos por si queren facer algunha pregunta. Lembrolles que non estamos no debate dunha moción e entón, como é unha comparecencia, o único que poden formular é dúbidas que teñan a concelleira de Cultura. Partido Popular. Sí, unha pregunta. O do libro das festas falaba vostede da xestión propia da empresa e despois colaborou. Entendemos que estas persoas fixeron ese traballo a título totalmente voluntario e despois o que ven sendo a empresa colaboradora ingresou eses 14.000 euros ao Concello. Non sei se estou no certo. Non sei se o BNG quere formular unha pregunta. Simplemente agradecer o seu traballo á concelleira, non teño nada. Aclarou, creo que suficientemente as dúbidas que puidéramos ter. Ben, pois dado que é unha comparecencia, enténdese cumprida a comparecencia da concelleira de Cultura, moitas grazas e agradecerlle tamén o seu traballo no desenvolvemento das festas de San Ramón e Santa María 2023 e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 7, a moción do Bloque Nacionalista Galego en relación á demanda á Xunta de Galicia para paliar as consecuencias da marea plástica. Ten a palabra o voceiro do BNG. Entendo que procede que lea a moción, non? Bueno, non sei se credes que o faga resumidamente ou... Bueno.
que, a ver, narraron os feitos que son coñecidos por todos pareceme un tanto absurdo, pero bueno, en fin, sin ningún problema. Perdón? Non teño ningún interés en publicidade. En todo caso, os feitos son coñecidos por todos, é dicir, unha vez máis o litoral galego sofre unha catástrofe ambiental. De novo, a Xunta de Galiza afronta esta crise pois con retraso, con ocultación, con mentiras, e dado que 8 de decembro, según o goberno español e o portugués, este barco toconao perdía en alta mar varios colectores, un deles levaba 1050 sacos de peles plásticos con 26 kilos de plástico cada un. O 13 de decembro a Xunta de Galiza xa é sabedora deste vertido no medio mariño, mais non será ata prácticamente un mes despois a causa da presión social e mediática cando comece a tomar as primeiras medidas. É o 4 de xaneiro cando se dirixe por primeira vez a algúns concellos costeiros mediante unha carta do Conselleiro do Mar, mais non para ofrecerlle colaboración ou os medios humanos e técnicos necesarios, senón únicamente para lembrarlles as competencias que ten a administración local na limpeza dos areais. Ben, non vou a resumir. A día de hoxe a Xunta de Galicia continúa sin dispoñer de persoal suficiente nas praias, só 200 efectivos en facilitar equipos ou material de protección para os miles de persoas voluntarias que estuveron efectuando a limpeza, as que tampouco é quen de coordinar. É evidente que o goberno galego fixo deixación de funcións, abandonou os concellos da súa sorte, desentendéndose da coordinación de voluntariado, mesmo naquelas zonas medioambientalmente máis sensibles, e non está a prever as consecuencias que a moría plástica pode ter no sector pesqueiro e marisqueiro galego. Por outra banda, ten afirmado que, segundo os informes contratados a unha empresa privada, os plásticos non son tóxicos nin perigosos, valoración que non comparte nin a Unión Europea nin a Fiscalía de Medio Ambiente do Estado, que xa abriu unha investigación. Por todo o exposto, BNG somete a debate a aprobación do Pleno a presente moción consonte a seguinte proposta, leo os puntos da proposta, que faga efectiva o Pleno do Concello de Vilalba acordo de exixir a Xunta de Galicia que faga efectiva a súa colaboración cos concellos poñendo ao seu dispor os medios técnicos, materiais e humanos suficientes para facer fronte a esta crise ambiental, que aumente o persoal de limpeza das praias ao seu cargo de xeito que se nalgún areal afectado sin ningún areal quede sin atender, que centralice e se faga cargo de todas as xestións de reclamación de danos e resarcimento de gastos aos concellos por parte da aseguradora do buque que provocou o accidente, que despregue todos os medios mecánicos necesarios do Servicio de Guardacostas de Galiza para intensificar a vixilancia e actuar de inmediato, que leve a cabo os estudos necesarios nos centros de investigación propios en colaboración coas universidades galegas para determinar a composición e os efectos dos plásticos tanto na flora como na fauna costeira como nas persoas, e que atenda a afectación que a moría plástica pudese ter na actividade pesqueira e marisqueira das nosas rías e como consecuencia nos traballadores e traballadoras do mar. É todo. Moi ben, vou a dar agora a palabra aos grupos en atención á orde de representación. Partido Popular. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, dice Tino que é unha noticia conocida por todos, supoño que sí, non? Por todos os vilaveses e vilavesas que nos atopamos hoxe aquí no Salón de Plenos. Conocemos esa catástrofe medioambiental, unha catástrofe medioambiental, bueno, que algún partido político pues, quiso aproveitar. Por qué? Porque estamos en campaña electoral. Entonces, temos aquí esta moción simplemente porque hai unhas eleccións que, de feito, hoxe pola noite arranca esa campaña electoral. E aproveitando que o Pisuerga pasa por Valladolid, pues vamos a meter unha moción de censura sobre este tema, pero que creo que moita xente xa ten olvidado, porque a verdade é que esta noticia de principios de xaneiro é unha noticia que xa non sai nos medios de comunicación. Inda que non é un problema menor, estáse a centrar o problema políticamente, como xa acabo de comentar, non? Por qué? Pues simplemente porque estamos nunha campaña electoral. O que non poden facer partidos políticos como o BNG, incluso o Partido Socialista, é intentar sacar un entendemento político dunha catástrofe medioambiental. El lamento ocorrido mediático xerado alrededor deste catástrofe desmadrouse dunha maneira considerable. Faigo esta afirmación porque incluso en distintas redes sociales o BNG atreveuse a publicar unha fotografía dun peixe de Sri Lanka, creo recordar, con plásticos na boca. Creo que ese peixe por estas playas non se atopa. Eu non colín, vamos, ni nas playas ni nas peixerías. As noticias falsas como estas fan moito dano, non? Fan moito dano sobre todo o sector pesqueiro, que é o que se queixaban moitísimas cofradías do dano que se estaba facendo porque estaban perdendo moitos cartos nas súas vendas. É por eso que creo que despois de explicar os motivos
por que o BNG presenta esta moción, vou a explicar os motivos de por que vamos a rexeitar cada un dos puntos que presentan esta moción. O BNG nos seus 6 puntos pide no primeiro que se faga efectiva a súa colaboración cos concellos poñendo a súa dispor os medios técnicos, materiais, etc. A colaboración con os concellos afectados xa fixo pública no seu momento o conselleiro do Mar, acompañado pola vicepresidenta segunda conselleira do Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. Trasladáronse á praia do Testal, no municipio coruñés de Noia, co obxectivo de que a Xunta de Galicia lle prestara todos os apoios a estes concellos que foron afectados pola catástrofe medioambiental que comentamos anteriormente. Que aumente o personal de limpeza nas praias. Existe na actualidade un operativo formado por axentes medioambientais, vixiantes e gardas, inspeccionando ata agora 350 praias galegas diferentes, incluídas visitas diarias aos areais das Illas Atlánticas e do Parque Natural de Corrubedo. Máis de 400 efectivos desplegados por terra e mar están a traballar en 69 praias, pertencentes aos 30 concellos, aos que se suman case 60 formadores de voluntarios nas praias e 2 helicópteros, 5 buques e 7 patrulleiras de guardacostas. Que centralice ou se faga cargo de todas as xestores de reclamación de daños. A Xunta solicitou ao Goberno Central que inicie o proceso para exixir responsabilidades por danos medioambientais no dominio público marítimo terrestre, a quen corresponde pola vertedura de peles que está a afectar as costas galegas. A Xunta fixo esta solicitude por escrito ao Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, en base á Lei 26/2007 do 23 de outubro, de responsabilidade ambiental en calidade de parte interesada. O Goberno estatal é quen ten as competencias para actuar fronte a un episodio de contaminación mariña e, por tanto, o que ten que avaliar os posibles danos ambientais, da vertedura e responsabilidades dos custos que agora mesmo están a sufragar as administracións. A cuarta, que desplegue todos os buques e helicópteros do Servicio de Guardacostas de Galicia. O Goberno galego, como xa comentei anteriormente, desplegou un operativo que inclúe 2 helicópteros, 5 buques e 7 patrulleiras. A isto engadiuse un avión do Goberno Central. Non vou volar se me parece moito ou pouco, simplemente vou dicir que o que hai. Ela chega o Goberno Central achegou un avión. 5. Que leva a cabo os estudos necesarios. A Xunta de Galicia xa creou un comité científico para avaliar o impacto da vertedura de peles en Galicia, o cal estará integrado por expertos e catedráticos de 3 universidades galegas, investigadores vinculados a organismos de referencia a nivel nacional, como o Instituto Español de Oceanografía, o Centro de Estudios de Portos e Costas, o CSIC, membros de organismos autonómicos como CETMAR e ITECMAR, e da Coordinadora para o Estudio dos Mamíferos Marinos, CEMMA, e finalmente representantes das entidades ambientais e ecologistas. 6. Que atenda a afectación que a marea plástica puidese ter na actividade pesqueira e marisqueira. A Xunta de Galicia anunciou demanda a Federación Galega de Cofradías de Pescadores un paquete de axudas por valor de 15 millóns de euros. En concreto, a Consellería do Mar avanzou unha axuda extraordinaria a curto plazo duns 4 millóns para 7.000 profesionales, tanto pé como a flote, e fondos adicionais para as entidades representativas do sector. Os 10 millóns restantes correspóndense con axuda para parada temporada. Por todas estas razóns que acabo de expoñer, vendo que todos os puntos da moción que presenta o BNG xa foron solucionados por parte da Xunta de Galicia, o Partido Popular de Villalba ten que votar en contra. Partido Socialista. Moitas grazas, boas tardes a todos e a todas, principalmente, pues, bueno, a persoa que probablemente por primeira vez, non sei, pero algún de vosotros seguro que así, pues achegastes a unha sesión do pleno, non? Animarvos a que o sigades facendo, e ainda que seña desde a casa a través da internet, non? Vaya por adiante ao noso apoio á moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, e vou tratar de ser moi breve en algunhas das contestacións que, bueno, facer algunha referencia ao voceiro do Partido Popular. Tachar unha moción deste tipo, onde efectivamente aconteceu unha catástrofe de maior ou menor grado como oportunista das eleccións, pareceme cando menos inapropiada. En segundo lugar, vamos tratar de enlazar simplemente dous temas. Se constituye un comité científico. Cando o Partido Popular, desde o primeiro momento, dixo que tiña un informe sobre a inocuidade dos vertidos dos peles, e máis, daquellos hilitos de plastilina en estiramiento vertical, chegou isto de
entra por onde entra, salen por onde salen. Por lo tanto, inocuidade, non ten ningún problema, parece probablemente que o conselleiro, cando pasou pola facultade nas clases onde explicaba a digestión, pois eses días non estivo, non? Porque evidentemente cando pasa por un tracto digestivo os alimentos ou calquera tipo de produto sofren procesos que podemos detallar, pero que probablemente non seña obxecto desta situación. O certo é que a xestión, e con José María coincidirás comigo, foi nefasta desde o primeiro momento, tratando de minimizar unha cuestión que debía de estar desde o primeiro momento na cabeza da intercomunicación cos distintos entidades e administracións e que non estivo. Froito deso é que ata o día 5 de xaneiro a propia Xunta non activou o programa de contingencia no mínimo grado para o desenvolver este tipo de actividades. E máis, eu creo que foi o día no que estuvo aquí o delegado do goberno, non sei se polo día 9 ou por esas datas debeu de ser, ese mesmo día a Xunta reaccionou cando Asturias pola mañá decretou o nivel 2 precisamente de alerta para que o goberno do Estado poidera intervir e dar as súas explicacións, os seus apoios. Situación de transparencia absoluta desde o primeiro momento dentro do Estado. Situación que non se produceu en ningún momento dende a Xunta de Galicia ao respecto do que estaba a facer, do que iba a facer, e da colaboración que incluso solicitaba. Por lo tanto, o suspenso na xestión, si ten connotacións políticas, evidentemente ten que ter, porque a conselleira de Medio Ambiente ten connotacións políticas, e xa non digamos do conselleiro de Pesca, que sí, veu a Vilalba a quitarse unha foto, además estaban algúns membros que se sentan aquí diante dunhos peixes nun supermercado ou nunha pescadería, simplemente para sacarse unha foto e a Vilalba. Non, a Vilalba hai que ir traendo algunhas cousiñas máis e outros conselleiros e outros representantes da Xunta de Galicia. Por lo tanto, transparencia absoluta de parte do goberno, falta de transparencia na xestión do Partido Popular e faltaría máis, José María, que o goberno galego non fixera nada de todos os puntos que enumerou o Bloque Nacionalista Galego, e que entonces para que queríamos o goberno. A situación é claramente deficitaria, con unha connotación que ese suspenso na xestión non ten repesca en setembro. Eso pasou e non ten maneira xa de poderse diluir de outra maneira, porque evidentemente a xestión foi nefasta. En todo caso, como dixen ao principio da miña intervención, dar o apoio a moción nos todos os seus puntos e desexar que non se volva a producir ningún tema deste. Por qué? Porque se a Xunta de Galicia está no goberno, volvémonos a repetir aquelo de los hilillos de plastilina, a entra por onde entran e salen por onde salen. O demais, parece que non ten visos de poderse xestionar dunha maneira distinta por parte do Partido Popular no goberno. Estamos en elección, José María tamén. Nada máis, gracias. Ben, ten agora a palabra o voceiro de Vilalba, Berta. Ben, eu recollendo o guante do señor García Leira e na miña condición de voceiro municipal da única formación política das aquí representadas que non está en eleccións, quero manifestar o meu apoio a todos e cada un dos puntos que pon en riba da mesa o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Bénega. Sí, agora. Bueno, eu non vou a debatir nada máis, simplemente falar que contestarlle ao señor García Leira que si falamos de cuestións electorais e que a ocasión desta moción é verdad que chega tarde, ben é certo, pero bueno, se falamos de cuestións electorais, eu pregúntome que está facendo a Xunta de Galiza cando agora coas eleccións convocadas temos axudas para mudar de coche, temos axudas para mudar de electrodomésticos, é dicir, de onde salen centos de millóns de euros para agora en 2 meses liquidalos. Se iso non é campaña electoral pagada cos cartos de todos, que veña Dios e o diga. Nada máis. Bueno, voulle contestar rapidamente o BNG.
as axudas que está sacando a Xunta de Galicia, agora como estás comentando, saca todos os anos, todos os anos. Eu leo doga todos os días polo meu traballo, teño que avisar a clientes de todas as axudas que salen publicadas no doga, e todas esas axudas salen sempre no mesmo tempo. Ainda creo que falta un, pero bueno, podía confirmar mañá. Dito isto, home, Eduardo, dicesme que é inapropiada, que dixen que é inapropiada. Pois sí, é inapropiada e oportunista. Estamos en campaña electoral, por eso yo digo. É inapropiada e oportunista. Comentasme a famosa frase de Mariano Rajoy, dos hilillos de plastilina. O que pasa é que me fai gracia, que sempre comenté dese tema dos hilillos de plastilina, porque ese daquela, cando o Prestige era o ministro que tiña que estar encargado da catástrofe ambiental do Prestige. Sin embargo, agora que temos outra catástrofe ambiental, non é o ministro do goberno central que tense que encargar desa catástrofe. Non o dou entendido. O sea, se goberna o Partido Popular, a culpa é do goberno central, é da Xunta, lógicamente. Se gobernamos nos dous sitios, no goberno central e na Xunta, a culpa do Partido Popular, pero cando goberna solamente na Xunta o Partido Popular e o PSOE no goberno central, a culpa xa non é do ministro do ramo do Partido Socialista. E despois, bueno, estás me dicindo dunha maneira así un pouco encuberta que, bueno, dixéchelo claramente, faltaría máis que a Xunta de Galicia non tivera feito todo o que está pedindo aquí nesta moción o Bloque Nacionalista Galego. Entón, se xa o fixo, para que vades votar a favor? É que non o entendo tampouco. Nosotros votaremos en contra porque é unha cousa que está feita, nada máis. Non terxiverses o que dixen. Non dixen todo, dixen algo das partes que está enumerando a moción. Non dixen todo, algo teria que facer. En cuestión de culpas, José María, alguén mandou un barco sacalo da costa, acordaste? Para cambiar a competencia nese momento na mar a partir dunhas determinadas millas, a competencia desa contaminación evidentemente é estatal. E daquela o ministro quen era? Quen gobernaba daquela no Estado? Eso que o digas ti, home, se a contaminación se achega ás costas, a competencia pasa. Sabes que está en 3 niveles, municipal, autonómica e estatal. Cando a Xunta de Galicia activa o nivel 2 e entonces sí, a contingencia das crisis medioambientais alleas pasa tamén a colaborar o Estado. Pero se tú sacas un barco, como dicía, que igual era mandalo a pique, te acordas? Sí, mandalo a pique, esa competencia asumiu no Estado por mandar ese barco hacia fora. Non é fácil de contrarrestar o teu argumentario, pero bueno, e cando estamos en eleccións son apropiadas as cousas, e cando dices das subvencións, home, que me digas eso, vamos ás hemerotecas a ver últimamente canto se está destinando aos medios de comunicación estes días, esta temporada pasada, e de que maneira? En todo caso, vámonos a centrar na moción, damoslle o apoio á moción do BNG. Por qué? Porque se pode facer en todos os epígrafes dos puntos da moción que presenta, nos parece xusta e necesaria. Ben, pois estando suficientemente debatida esta moción e fixadas as posturas dos distintos grupos, procedemos a votar esta moción do BNG en demanda de accións á Xunta de Galicia para paliar as consecuencias da marea plástica nas costas galegas. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por os votos do BNG, do Partido Socialista e de Vilalba Berta. Pasamos ao punto número 8, neste caso outra moción do Bloque Nacionalista Galego en relación á demanda da Xunta de Galicia sobre o abandono do CEIP Antonio Insua Bermúdez. Ten a palabra para expoñela o voceiro do BNG. Ben, esta é unha moción que, bueno, hoxe houve novedades con respecto a isto, pero comentóvolo ao final. Bueno, a historia é que un neno con necesidades educativas especiais, unha familia, en concreto a nai, con uns problemas bueno, pois uns problemas de visión importantes, tampouco quero especificar moito máis, levan moito tempo pois facendo uns recorridos demenciais co seu fillo e con outro cativo máis pequeno
que ten a maiores, non? Ese fillo asiste ao Enso Bermúdez e ten unha parada pois a, non sei, 70, 80 metros da súa casa, unha parada que está en desuso, esas paradas que quedan e que non se e que o transporte escolar pois habilita ou rehabilita en función da necesidade e agora mesmo ese neno estaba sendo recollido, pois creo que pois non sei exactamente os metros que había, pero se digo 500 metros, igual me paso, 300, 400 metros da súa casa, a nai, con eses problemas que ela ten, máis engadindo os problemas que ten o seu cativo, vamos, que sería un cativo que desde o principio debería de ter un transporte específico, ou ben que o transporte o recollera nesa parada que ten tan cerca da súa casa. É curioso porque o autobús pasa, recollo, e 40 minutos despois volve a pasar por esa parada onde podría recollelo, o cativo está de paseo 40 minutos, a ida e a volta. Entonces, bueno, a nai, como puido, fixo escritos, transporte escolar agora, quen leva o tema é mobilidade, de feito, mobilidade non moveu, a nai tampouco tiña moita idea de como moverse para solucionar o tema, agora aportou un novo expediente con datos do cativo, aportou tamén os datos da súa discapacidade e tal, entón, bueno, agora, hoxe tivo unha solución que lle ofreceron a nai, pero, bueno, en todo caso, falamos despois. En febreiro, en xullo, en decembro de 23, os proxenitores teñen presentado escritos ante a Dirección do Centro Educativo con demanda de atención ás especiais circunstancias na que se encontraba en relación co Servicio Público de Referencia, o transporte escolar, mesmo con proposta de solución ao abeiro do completo informe achegado. En todo este tempo, a Consellería de Educación e Universidade ignorou por completo a situación real do escolar, deixando absolutamente abandonado e desprotegido por quen ten a responsabilidade e a obriga de garantir os seus dereitos. Por lo tal, nos pedíamos o apoio a esta moción dos distintos grupos de goberno. Parece ser que hoxe lle ofreceron a nai unha solución de urxencia esta mañá. De todos modos, non quero eu facer público algo privado dunha familia e, en todo caso, non teño nada que decir. A situación era, hasta o día de hoxe, era esta. Perdón, quería preguntarlle ao voceiro do BNG que dado que houbo unha solución a esta situación no día de hoxe, si procedemos co debate da moción, si a retira. Non teño ningún interés en retirala, é dicir, isto pasou hasta hoxe, polo tanto, como irades, tampouco teño moito interés en... non necesito protagonismos, É o propoñente da moción o que... A min, o triste que eu prefiro que se debate. Ben, pois damoslle a palabra ao voceiro do partido, voceira do Partido Popular. Bueno, moi boas outra vez de novo. Vamos a ver, habría que dicir, bueno, que é un feito irrefutable de que a parada que estamos suxeto de conflito, que estaba falando Tino, está situada nunha estrada estatal que non é da Xunta de Galicia. Neste caso correspondería analizar e mellorar a accesibilidade da parada de marcación de estradas do Estado. Unha vez dito isto, tamén podemos dicir que dentro do Partido Popular de Vilalba estuvemos traballando codo con codo ben coa Consellería de Educación e coa Consellería de Infraestructuras e Mobilidade cando supemos deste problema para cadar unha solución o máis axeitada posible, sin facer moito ruido dun tema tan delicado como o que estamos tratando. Por eso podemos decir que hoxe a Xunta de Galicia, además podelo dicir, Tino, sale publicado na página oficial da Xunta de Galicia, dice que a Consellería de Cultura, Educación, FP e Universidades facilitará o servicio de transporte escolar adaptado ao Nedo de Alba, en Vilalba, tras valorar os últimos informes emitidos que achegan un novo diagnóstico do alumno que cursa os seus estudios nun colexio de educación infantil e primaria da capitalidade. A Xunta acordou coa familia esta alternativa ao considerar que se axeita a situación personal do alumno. Para iso, faránse axustes nunha ruta de transporte escolar adaptado con cuidador que xa está prestando servizo a outros usuarios do municipio de Vilalba e que parará xunto á vivenda do neno para leválo ao colexio e traerá de volta. O transporte escolar adaptado é un servicio que presta a Consellería de Educación no conxunto da comunidade a través de diversos convenios de colaboración con entidades especializadas en atención á diversidade. Compre lembrar,
xa comentaba anteriormente, que a parada da Igrexa de Alba, que a toda agora estaba a empregar este neno, atópase na Estrada Nacional 634, unha vía de titularidade estatal na que só ten capacidade de actuación a Administración Xeral do Estado, a que lle corresponde analizar e mellorar a accesibilidade deste punto. Pola súa banda, a Xunta realiza mellores de seguridade e accesibilidade en paradas de autobuses situadas na rede autonómica de estradas de Galicia. O que acaba de dicir a alcaldesa, eu creo que non compete ahora continuar con a moción, creo que a moción debería de retirarse, porque creo que o problema está solucionado. Vou aclarar que eu non lle dixen nada, dixen que dado que el dixera que o problema estaba solucionado se a quería retirar ou non, pero non dixen que debería retirala. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Ola, boas tardes a todos. Eu o único que digo, que supoño que é o motivo polo que o Tino quere debatilo hoxe, é que se pediron en febreiro de 2023 a un neno con discapacidade un servicio de transporte escolar cunha solución tan fácil como poñerlle outra parada pola que pasan 2 veces, que tarden case un ano en resolvelo, pois parece un pouco lamentable. Supoño que sea o motivo polo que quere traer aquí a pleno, en caso de que pasen outros casos, que por favor que sea máis rápido. Ben, nos un pouquiño na mesma liña, non? Entendemos que é unha boa noticia que se puxera a solución. Esta familia puxerase en contacto nos primeiros días da legislatura tanto comigo como coa anterior alcaldesa, que a señora Veleiro, e esperemos que devolverá a acontecer tanto no noso concello como en calquera concello de Galicia isto se solucione un pouquiño máis rápido do que se fixo desta volta. BNG, non sei se quere decir algo máis. Sí, por suposto. Primeiro, a parada que estaba utilizando o rapaz é unha parada que está nun carril de deceleración. Me dá igual que esteña nunha carretera da Xunta, do Estado ou do Concello de Cospeito. É exactamente igual. É unha parada ilegal, nun carril de deceleración. Ben se encarga transporte escolar, cando ten que crear unha nova parada, de pedirche todos, e sei non ben por experiencia, todos os pelos e señales que podes ter a estrada, arcenes, medidas, non sei que. É unha parada ilegal, a que está usando o neno hasta o día de hoxe. Outra pregunta que teño para o Partido Popular, dende cando está traballando e se interesou polo tema o Partido Popular? Non o sei. Non o sei. Supoño que sería desde que empezou a ver que as cousas saían á prensa ou se comentaba, ou non sei. En todo caso, pareceme que pasaron desta familia moito tempo e é un menosprecio para esta xente. E por eso, alégrome moito de non ter retirado a moción, evidentemente. E en todo caso a solución é un tema privado e particular, e iso que acaba de ler este señor do Partido Popular, evidentemente é unha oferta que lle fixaron a nai este mediodía, que é rapidez. Para algunhas informacións cheganos cunha rapidez espampanante. Nótase que hai eleccións. Nada máis. Partido Popular. Vou non volver a repetir porque creo que non se me entendeu cando leí. Compre lembrar que a parada da Igrexa de Alba que a toda agora estaba a empregar este neno atópase na Estrada Nacional 634 unha vía de titularidade estatal na que non se ten capacidade de actuación a Administración Xeral, que só ten capacidade de actuación a Administración Xeral do Estado a que lles corresponde analizar e mellorar a accesibilidade neste punto. Non é competencia da Xunta de Galicia poder cambiar esa parada, cual a que ten que cambiar a parada sería a Administración Xeral do Estado. Desde o Partido Popular de Vilalba fixemos as exixos coa Xunta de Galicia pertinentes para que ese rapaz pudese ter un vehículo adaptado e non tuvese que acudir a esa parada que está nunha nacional, nunha carretera estatal. Partido Socialista. Bueno, nós vamos votar a favor, é o que dicen, eso é competencia da Xunta de Galicia, non das carreteras, nin do Estado, nin de nada. O mismo pensamos que Tino, no momento en que saliu no periódico, fai 2 días, de repente hai solución. Por qué? Porque estamos en eleccións, pero hai unha familia que leva un ano nesta situación e nadie lle botou unha mau. Ese é o que queremos que se cambie. Na próxima vez, aunque non haxe eleccións, aunque non salga no periódico, que por favor poñede un pouco de vos.
Ben, pois, estando a cuestión suficientemente debatida, bueno, sin máis, facer unha consideración. Eu comparto a postura do voceiro do BNG e da compañeira do Partido Socialista e tamén de Vilalba Aberta. É unha verdadeira vergoña que un neno nesta situación e unha familia teña que esperar un ano a que unha cousa saia na prensa para que a administración competente se mova. Se a administración competente, a excusa que poñía era que a carretera era do Estado, supoño que a carretera seguirá sendo do Estado e o feito de que salise na prensa foi suficiente para que a esta familia se lle ofrecese unha solución. Eu creo que isto di bastante da situación e non é a primeira situación deste tipo que temos no Concello de Vilalba e, bueno, alégrome tamén de que o Partido Popular de Vilalba, si ten capacidade para traballar directamente coa Consellería de Mobilidade, igual pode poñerse en contacto con esta Consellería e ten máis éxito que esta alcaldesa, porque xa lles remitín unhas cantas cartas por o tema da estación de autobuses, que tamén é de mobilidade, e ao mellor pois o Partido Popular nos pode ofrecer algunha solución rápida a este problema, porque vexo que neste tema pois anduveron do máis raudo sempre cando pois tivo trascendencia na prensa. Pasamos a votar esta moción. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada por os votos do BNG, o Partido Socialista e Vilalba Aberta. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción reconvertida a rogo do Bloque Nacionalista Galego en relación ao cumprimento da Lei de Memoria Histórica. Neste caso, pois vou a ler o acordo do rogo que se pide e despois darei a palabra ao voceiro do BNG para que a poida defender. O que se pide é que o Pleno do Concello de Vilalba acorde instar ao equipo de goberno municipal a pôr en marcha as medidas precisas para a retirada e ou eliminación dos seguintes elementos contrarios á Lei de Memoria Democrática. Unha placa situada na parte exterior dunha das paredes da Igrexa de San Covade, un monumento situado no cemiterio de Goiriz, un monumento situado diante do cemiterio de Alba, o busto de Manuel Fraga Iribarne situado na Alameda, a denominación da Cidade Cultural Manuel Fraga Iribarne e a denominación da Rúa Luís González Valdesuso. Voulle dar a palabra ao voceiro do BNG para que defenda este rogo. Escoita, sí. Simplemente decir que dende o BNG o único que pensamos é que se faga cumprir a lei, nin máis nin menos. Non temos ningún interés en particularizar sobre determinada placa, determinado monumento, ni nada. Simplemente sinalamos algúns, que non están todos, nin están todos os nomes de rúas, senón que habría que seguir vendo. E do que se trata é de unha cuestión de xustiza. É dicir, que unha xente de un bando teña unha serie de prerrogativas e unha serie de homenaxes de nomes de rúas e de non sei que, e os outros estén aínda tirados nas cunetas sin saber moi ben onde os temos enterrados, algúns de nós, pois a verdade é que non nos parece xusto. Entón, simplemente o que se pide é que se cumpra a lei. Leo, consideramos elementos contrarios á memoria democrática as edificacións, construcións, escudos, insignias, placas e calquera outro elemento ou obxeto acaroados a edificios públicos ou situados na vía pública nos que se realicen mencións conmemorativas en exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar e da ditadura dos seus dirixentes, participantes no sistema represivo ou das organizacións que sustentaron a ditadura. Así mesmo serán considerados elementos contrarios á memoria democrática as referencias realizadas en topónimos no Rueiro ou nas denominacións de centros públicos da sublevación militar e da ditadura dos seus dirixentes, participantes no sistema represivo das organizacións que sustentaron a ditadura. As administracións públicas, no exercicio das súas competencias e territorio, adoptarán as medidas oportunas para a retirada de ditos elementos. Por todo isto, o BNG de Vilalba somete a debate e a aprobación do pleno presente rogo, porque por certo, isto trasladouse a un rogo, pois eso, dos lugares, placas situadas na parte exterior de... creo que xa o repetí, xa o leu Marta, non? Entón non vou a outra vez a... Nada máis, simplemente eso. Que se cumpla a lei.
Ben, vou a dar a palabra aos outros grupos por si queren decir algo, aunque o normal é que solamente o grupo que fai o rogo teña uso da palabra. Non sei se queren decir algo neste tema ou non. Pois non contaba eu que se nos dera voz nun rogo, pero bueno, habrá que tomar nota para ver se... Non, tomaremos nota para ver se non há máis veces este rogo. Eu voume centrar a placas, bueno, aquí unha placa da igrexa de San Covade, un monumento no cemiterio de Goiriz, un monumento no cemiterio de Alba. Voume centrar no busto de Manuel Fraga, que é a teima que ten o Bloque Nacionalista Galego sempre coa figura de don Manuel Fraga Iribarne. Bueno, dígame. Eu creo que a figura de don Manuel Fraga foi redactor da Constitución Española na época da Transición, foi fundador do Partido Popular, do que aquí estamos representando, un partido mayoritario en España, tamén hai que dicilo, e foi elexido presidente da Xunta de Galicia con respaldo dos galegos en 5 maiorías, 4 delas foron absolutas. Eu creo que máis demócrata que eso non o hai. Cando un pobo se escolle durante 5 eleccións con maioría, 4 delas absolutas, e que o pobo está dicindo que ese señor é o máis demócrata que hai. Poñeso a dicir que si don Manuel, porque como yo empezamos a dicir que se don Manuel na época da ditadura fixo ou deixou de facer, creo que a min xa non me toca de falar dese tema, porque ainda que xa teño uns anos son moi novo que non me acordo da ditadura. Pero sí que quero recordar, ademais creo que o sepa o Bloque Nacionalista Galego, que o busto de don Manuel Fraga non o puxo o Concello, non o puxo ninguna administración pública. O busto de don Manuel Fraga puxeron 200 veciños de Vilalba que fixeron unha aportación económica para que se puxera ese busto. 200 familias de Vilalba que reconocían a labor de don Manuel Fraga Iribarne. Entonces, eu creo que retirar un busto dunha persona que levou o nombre de Vilalba por todo o mundo, que foi elexido polos galegos en maiorías absolutas, que as familias de Vilalba lle reconocen a súa valía con un busto, creo que é rizar o rizo. Por eso, non é que vayamos a aprobar este rogo, porque os rogos non se poden aprobar, simplemente dicir cal é a postura do Partido Popular en canto a figura de Manuel Fraga Iribarne. O resto das figuras que aparecen aquí, como poden ser Luis González Valdesuso, ou esas placas que comentan nas diferentes zonas do cementerio ou a iglesia, pois non vou entrar a valorar porque non as descoñezo, vamos. Ben, pois, unha vez oído o voceiro do Partido Popular, vou a trasladar a impresión do equipo de goberno ao respecto. Saben os veciños e veciñas que as leis, como neste caso a Lei de Memoria Democrática, están para cumplilas e é intención deste goberno cumplir todas as leis que están aprobadas. Se ven, a Lei de Memoria Democrática ten, por así decirlo, dúas vertentes. Por un lado está a que ten que ver coas honras e distincións que, como decía o voceiro do BNG, se concederon durante a época franquista a persoas de un dos bandos, pero tamén está a reposición e a sacar, por así decir, do esquecemento e poñer en valor a historia de vida das persoas que foron represaliadas con motivo da guerra civil e da posterior dictadura. E iso é no que está traballando neste momento o Concello de Vilalba. Eu sei que no mandato anterior se fixeron unha serie de reunións informais para tratar estes temas de memoria histórica. A intención deste goberno é crear oficialmente unha comisión de memoria histórica onde estén representadas todas as forzas políticas do Pleno e tratar entre todos de facer un estudio en profundidade do noso rueiro e de todas as
monumentos ou distincións concedidas durante esta época. Sabedes tamén que temos un obradoiro de digitalización do noso arquivo do Concello e froito deses traballos, pois temos adiantado unha serie de traballos que verán a súa luz nos vindeiros tempos. Por un lado, temos investigado e incluso conseguido os expedientes de moitas persoas que foron represaliadas durante a época franquista, dous deles concelleiros do Partido Socialista que foron asasinados da parroquia de Vilapedre, e algúns expedientes de represaliados como o médico Plácido Orosa foi xa entregado á súa familia para que poidan diante do Ministerio solicitar o resarcimento daquelas condeas que injustamente lle foron impostas. A este sentido, non por levarlle a contraria ao voceiro do Partido Popular, pero creo que moitas veces hai que coñecer a historia e non facer populismo barato, vou a ler unha acta dunha sesión plenaria do Concello de Vilalba celebrada o 15 de setembro de 1970. Poñed atención, porque despois vou vos a dar un dato para que vexades hoxe aquí que se falou tanto de despilfarrar, para que vos faigades unha idea dese busto de Don Manuel, o que supuxo para Vilalba e para os vilalveses. Leo textual. Como sabe la corporación, el pasado 23 de agosto se rindió en esta villa un homenaje al excelentísimo señor don Manuel Fraga Iribarne, exministro de Información y Turismo, cuyo acto fue apoteósico, poniéndose de manifiesto una vez más el entusiasmo y admiración que los villalveses tienen por su hijo predilecto. El ayuntamiento, para mostrar su agradecimiento, debe hacer una manifestación ostensible, cuál sería colaborar ampliamente con la aportación popular para la adquisición del busto en bronce realizado por el profesor don Fernando Mayoral y la construcción de un pedestal apropiado. Como sabe el Pleno, además del monumento a instalar en la Alameda, se colocó una hermosa placa en la Ciudad Cultural, 1970, y se hizo entrega a don Manuel Fraga Iribarne dun valioso álbum de firmas, y habida cuenta de que aunque Villalba en pleno contribuyó a estos actos con su aportación, fue muy baja la cuantía señalada como cuota única y como consecuencia se necesita una contribución municipal de unas 250.000 pesetas para que el monumento sea digno del homenajeado y de su pueblo. Además, aunque la cantidad sea elevada, resulta insignificante en relación con los méritos que obtuvo don Manuel y que tiene contraídos y con los beneficios que por su decidido apoyo obtuvo el municipio. El Pleno acuerda por unanimidad de los concurrentes y de conformidad con la propuesta de la Alcaldía que el Ayuntamiento de Villalba aporte la cantidad de 250.000 pesetas al homenaje de su hijo predilecto, el excelentísimo señor don Manuel Fraga Iribarne. Seguidamente se da lectura a la otra moción de censura de la Alcaldía del siguiente tenor. Con motivo del esplendoroso homenaje tributado en Vilalba al excelentísimo señor don Manuel Fraga el pasado 23 de agosto, han sido muchísimas las adhesiones recibidas de toda España y muchísimas las personas que desde distintos puntos se han desplazado a Villalba para honrar a nuestro hijo predilecto y darle realce a los actos. 250.000 pesetas. Diario El Progreso. De fecha 15 de agosto de 1969. El salario mínimo será elevado a 102 pesetas desde el 1 de enero. Facedevos unha idea, da cantidad que supoñía 250.000 pesetas cando o salario mínimo era de 100 pesetas. Nada máis que añadir, dudo que esa aportación que fixeron os veciños e que, como moi ben se recollía na acta do Pleno, era de escasa cuantía, pois fose suficiente para darlle honra a don Manuel. Dito isto, pois a postura do equipo de goberno é seguir traballando como viña facendo ata o de agora, poñer en marcha unha comisión donde, por un lado, se estudie, porque hai moitas outras rúas e moitos outros monumentos
desta época franquista, e creo que o que procede neste caso é, entre todas as forzas políticas e con maior consenso posible, a aplicación da Lei de Memoria Histórica. Pasamos ao seguinte punto, que é moción reconvertida a rogo do Bloque Nacionalista Galego en relación á constitución do Consello Escolar Municipal. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, vou ser moi breve. Xa cansa. Vamos a ver. Esta moción sobre a Constitución e a activación do Consello Escolar ten relación co problema que tratamos antes. Probablemente o caso deste neno, pois se houbera un Consello Municipal que estivera funcionando, probablemente se lle pudera dar unha saída máis rápida, entendo eu, polo menos reclamar unha solución máis rápida. A exposición de motivos, o Consello Escolar Municipal é, tal como recollen os seus estatutos, un órgano de consulta e participación dos sectores afectados na programación do ensino non universitario e na planificación dos centros escolares de ámbito municipal. Malia ter sido demandado polo Grupo Municipal do BNG dende o ano 1995 e posteriormente ter sido aprobada en pleno por unanimidade a súa creación, na práctica carece de contido ao non terse posto nunca en funcionamento. Vai sendo hora, pois, de que o Concello de Vilalba active este órgano para poder contribuir eficazmente a mellorar os problemas cos que teñen que afrontar cada curso escolar os distintos centros educativos do Concello. O mantemento, a seguridade, os horarios, o tráfico, etc. son elementos a considerar polo órgano de referencia que debe converterse nunha ferramenta de interacción entre as partes para establecer vías de colaboración útiles de cara á canalización e a solución de posibles problemas para garantir un funcionamento o máis eficaz posible. Por todo o exposto, o BNG de Vilalba somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción, que agora é un rogo, con seguinte: o equipo de goberno municipal comprométese a convocar as partes implicadas que recollen os estatutos de creación do Consello Escolar Municipal para a súa constitución e activación no presente curso escolar. E, finalmente, o grupo do BNG quere amosar a súa extrañeza e a absoluta desconformidade coa postura, non sabemos se da Alcaldía, se da Secretaría, ante a reconversión en rogos de dúas mocións presentadas para o Pleno que nos ocupa, nomeadamente a relativa á Constitución e a activación no presente período académico do Consello Escolar Municipal e a relativa ao cumprimento da Lei de Memoria Democrática. O BNG entende que tal postura coarta absolutamente a liberdade de actuación dos grupos municipais da oposición, evitando unha votación que libera, por outra parte, interesadamente, entendemos, do compromiso ao equipo do goberno. O BNG manterá os compromisos adquiridos, mais considerará en diante o seu apoio e colaboración. Nada máis. Non sei se quere intervir alguén do Partido Popular. E sempre se puido, non? O que non se pode votar, pero intervir. No, simplemente para decir que vos sois máis breve que Titino. Estamos de acordo. Pois sí que está, como ben dixeche, sí que está aprobado en pleno, creo que, se non me equivoco, no ano 2019, só que, bueno, depois veu o 2020, o COVID, no que reunirse era bastante complicado, e a nosa idea é volver activar tanto o Consello Escolar Municipal como o Consello da Infancia. Esperamos que nos próximos meses poidamos convocar os dous, porque, como ben dices, é moi importante falar cas persoas que están día a día neses ámbitos para escoitar a todo o mundo e poder dar solucións aos seus problemas. Así que por eso non te preocupes, que en nada convocamos un Consello Escolar Municipal. Ben, na mesma liña, o noso voto vai ser a favor, na nosa primeira etapa, na primeira... Sí? Escóitaseme. O noso posicionamento vai ser favorable a este rogo. Se me permiten simplemente unha reflexión en relación co anterior debate, que non puiden intervir. Creo, José María, que estarás de acordo comigo en que a lei, como liberal que eres, está para cumplila. Imagínate que como concelleiro de urbanismo paso por riba da lei do solo de Galicia. Que diría o Partido Popular? Pois que a lei de memoria democrática é exactamente o mismo. E unha última puntualización. A cifra que apuntou a señora Rouco antes, hai que sumarlle a que o Concello puxo en riba da mesa no ano 2018 7.200 euros para a reposición do busto logo da extracción por parte de, bueno, non sabemos se veciños de Vilalba ou de outros concellos. Por lo tanto, neste sentido, eu creo que o Concello de Vilalba xa fixo suficiente aporte, agora toca cumplir a lei.
Ben, dado que é un rogo e non procede a súa votación, como moi ben dixo a Concelleira de Educación, pois o Concello procederá a convocar este Consello Escolar Municipal pois para abordar problemáticas tales como a anterior, porque se podería desta forma pois tratar de presionar ante situacións inxustas para algún veciño ou veciña. Dito isto, pois pasamos ao apartado de preguntas e temos as preguntas do BNG. Voulle dar a palabra ao secretario para que lea a pregunta e a continuación pois contestaremos. Ben, a primeira pregunta do BNG é dende cando non se convocan as reunións do Consello da Memoria Democrática e cales son as razóns para non facelo? Pois a resposta é, como dixen antes, que non é unha comisión constituída de xeito oficial, non hai ningunha acta, nin temos ningún documento que nos permita dar resposta a esta pregunta e, como dixen antes, a intención é constituir unha comisión da memoria democrática para, entre todos, pois tratar de analizar a documentación que temos e tratar pois de aplicar esta norma. Segunda pregunta, é oficial a denominación Pedrosa Latas para urbanización, popularmente coñecida como casas baratas, tal e como recolle o diario El Progreso, con data do 22 de xaneiro deste ano 2024? Pois esta é a denominación oficial que ten nas normas subsidiarias do Concello de Vilalba e así pois non lo trasladan, que en toda a documentación oficial é a denominación que teñen. O seguinte punto, o punto número 12, son as preguntas que presentou esta mañá o Partido Popular. De acordo co regulamento de funcionamento do Concello de Vilalba, en concreto do punto número 25 do mesmo, as preguntas que se formulan que non teñan unha... tal di, os concelleiros poderán presentar diante do pleno as proposicións que estiven convenientes sempre que tivesen o consentimento do portavoz do seu grupo e o secretario da corporación e tramitaránse 3 días antes de celebrar a sesión para os efectos da súa inclusión na orde do día. Tamén poderán presentarse na sesión preguntas ou interpelacións sempre que se anuncien ao alcalde por escrito antes de comezar a sesión. Tales cuestións trataránse despois de esgotar o exame dos asuntos incluídos na orde do día e o membro da corporación a quen se dirixa a pregunta ou interpelación poderá contestar no acto ou na sesión seguinte. Neste caso, como temos que recabar información dunha das preguntas, responderánse na seguinte sesión plenaria. E non habendo máis asuntos que tratar na orde do día, pois damos por finalizada a sesión. Moitas gracias e boa tarde.